En primeiro lugar, excusar a asistencia da concelleira Noelia Castaño por cuestiones de salud, María Vázquez por cuestións personais e Pablo Salgueiro por cuestións tamén de salud. Na orde do día temos 7 puntos. O primeiro é dación de contas da resolución da alcaldía da resolución 1128/25 do 19 de setembro de 2025 a resolución 1288/2025 do 23 de outubro de 2025. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE? Vale, pasamos ao seguinte punto. Aprobación da participación na primeira fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras de competencia municipal plus adicional 4/2025. Bueno, como sabemos, o diñeiro que lle corresponde a Teo por parte da Diputación da Coruña no plus adicional 4/2025 en este punto é 359.265,37 euros que decidimos destinar, como así o permite, lóxicamente, o plan, destinarlo a gasto corriente, concretamente a gastos de augas. Alguna cuestión, PSCT? Non, bueno, nos imos votar a favor, xa falamos deste tema nas comisións, estamos ademais de acordo en que, bueno, que si se precisa, e todos estamos e sabemos que se precisa porque o Departamento de Augas ten averías, como estivemos falando este día, por tanto, parecenos ben dotar para gasto corrente de augas. BNG, por favor. Bueno, nos estamos de acordo evidentemente, que se participe nos POS. Non vamos a entrar en si ten que estar para gasto corrente ou non, pois tampouco se nos preguntou, entón, polo tanto, vamos a abster. PSOE, por favor. Nos xa comentamos nas comisións que nos parece unha boa iniciativa e que imos apoiala. Perfecto. Non sei se queredes outro turno ou isto realmente tampouco... Bueno, pois procedemos ás votacións. Votos a favor, por favor. 12 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 2 abstencións. Vale. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 3, aprobación da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por actividades e servicios relacionados coa hixiene urbana. Bueno, aquí, como vimos anunciando, ou máis ben, como nos veñen anunciando, o Goberno de España aprobou a Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular. A citada lei, entre outras medidas tributarias, obriga a todos os concellos de España, non de Galicia, ni de comunidades concretas, sino de toda España, a implantar unha nova taxa para o tratamento dos residuos que afectan directamente ás vivendas particulares e negocios. Dita lei, ademais, sinala que o servicio de recollida de residuos deberá ser financiado íntegramente por esta nova taxa, que é de aplicación aos propietarios dos inmobles e negocios. É dicir, o servizo non pode ser deficitario, a filosofía que sigue a lei é quen contamina paga. Enteo, isto significa, como todos podemos entender, un incremento anual importante da taxa actual. Bueno, como sabedes, este equipo de goberno é contrario á creación de novos impostos e a suba de tasas. De feito, os impostos de titularidade municipal están conxelados, pero neste caso vémonos forzados a aplicar a suba, xa que de non ser así estaríamos incumprindo a normativa estatal vixente, e como para nós, como Concello, é de obrigado cumprimento e aplicación toda a legislación estatal. Ademais, da circular que recibimos do Ministerio de Facenda, en donde nos recuerda que o feito de non cumplir con esta lei, é dicir, de non aplicar a taxa, ou a suba, además, podería acarrear sancións ao Concello e tamén a prohibición de concurrir a subvencións. Falando da lei, a citada lei non nos indica como aplicar a suba ou como calcularla, pero establece que debe de ser un principio tendente ao pago por xeración.
Es agora mismo, en calquera concello, prácticamente na totalidade, non vou decir a totalidade porque alguno pode haber, pero evidentemente coas infraestructuras que dispoñemos non se pode establecer un sistema puro, o 100%, xa que deberían, en todo caso, dicirnos como facelo e, sobre todo, dotarlo de recursos para as facendas locais, xa que implicaría unha medición individual dos residuos xenerados por cada suxeto pasivo. Evidentemente, ahora mismo non podemos pesar o que xenera cada casa. Por eso digo que esta lei está un pouco alonxada, por non decir bastante, da realidade actual dos concellos. E aquí sí que non fago ningún tipo de distingo político. De feito, hai muchas protestas a nivel nacional de diversos tintes políticos, é dicir, isto é un problema para todos os concellos. Tamén estipula que non debe de ser deficitaria a recollida en modo algún ou aproximarse ao 100%. Esta indefinición ou pouca determinación por parte do legislador o que provoca que cada concello establezcamos criterios diferentes, cando o lóxico ou normal era establecer criterios que levaran a unha uniformidade na consecución dos obxectivos perseguidos pola norma. Igualmente, este método o que intenta, aínda que non é puro, insisto, é seguir esa filosofía da normativa para cumplir e que non nos sancionen ou non nos deixen concurrir a subvencións. Esta taxa, como todos sabemos, porque é de dominio público, está aplicada xa en moitos concellos. Dende Teo, é verdad tamén que estivemos esperando hasta o último momento, pero chegado, valga a redundancia, este momento e sin novedades por parte da legislación a aplicar, insisto, a pesares das protestas a nivel nacional, regional e municipal, temos que aplicarla, non nos queda outra alternativa. Dende Teo contratamos o servicio dunha consultoría especializada na materia, tal e como están abocados prácticamente o 100% dos concellos. Falamos con moitos, sabedes que a nivel institucional, é normal, é unha práctica habitual que entre os técnicos falen, pregunten e demais. Entón, todos, lóxicamente, se han visto obligados a externalizar esta aplicación deste método. Para calcular estas subas, a consultora especializada, aparte do método, tamén teñe unos parámetros marcados dende o concello, como son, por exemplo, no caso das vivendas particulares, segrega o servicio de recollida diario do que non o ten. É dicir, a quen lle van a recoller as zonas que son diarias van a pagar máis que as zonas que non lo son. Noutros sitios, por exemplo, non se fai así. Establecen por eso dicía eso, que a norma non nos di como establecerlo, só nos di que non pode ser deficitario, que ten que ser tendente á xeneración de residuos. Entón, noutros sitios, como dicía, non se fan distingos, é dicir, pagan todos se lle recolla a diario ou non. Doutra banda, o caso dos negocios pasan a calcularse por metros cadrados e non por empregado, como se viña facendo. Non digo que este mal, ni o critico, porque, lóxicamente, nos estamos adaptando ao que marca agora a norma. Tamén contemplamos, como non, bonificacións por risco de exclusión social, é un criterio que sempre ten que prevalecer e que sempre temos que, ademais, favorecer desde as administracións públicas para intentar ser un pouco xustos, dentro das posibilidades, claro. A consultora que estableceu un estudio de costes e calcular os costes xenerais do servicio e establecer criterios para determinar as tarifas o máis axustadas posibles ao cumprimento do principio da lei, que, como vos dicía ao principio, non é outro que quen contamina paga. PSCT, por favor. Sí, a ver, hai varios matices aquí en esta cuestión, algúns acabas de comentar, os outros saíron en comisións, pero vexo que ti nos comentaches aquí. Non veño eu a defender o Goberno de España ni moito menos, pero entendo que esta é unha modificación que ten que facer o Goberno para adaptarse a súa vez a unha exixencia de Europa, que é todo este tema da economía circular. Ben, digo isto porque
aquí que nos concellos onde goberna o PP vexo tamén na prensa por outros concellos que se botaba lons fora que ven unha lei de España, se gobernara o PP, se estivera o PP na Moncloa, tería que adaptar esta lei igual. Entonces, partindo da base que estamos todos igual de jorobados, esta lei entendo que ven de Europa e tampouco vos saireu aquí a defendela, pero ten unha razón de ser e é precisamente que todos os concellos, todos os responsables políticos se poñan as pilas e que teñan en conta a xeración de residuos. Partindo desta base, nin o goberno local de Teo, nin o goberno galego, que son os responsables directos da xestión do noso lixo, teñen feito moito traballo por reducir a nosa bolsa de lixo. É verdade que se fixo no seu momento cando se implantou Sogama, que é a separación selectiva de lixo, hubo anuncios publicitarios, pero nunca se traballou a nivel poboacional coa reducción de lixo. E eu creo que hai modelos, e hai modelos en España que non se van a ver tan afectados por esta lei, hai modelos en Cataluña, modelos no País Vasco, que xa se estudaban hai anos cando eu estudaba a carreira e estudábamos a xestión de lixo, porque teñen uns modelos de recollida diferente, por exemplo, donde non teñen compostaxe domiciliaria, teñen compostaxe comunitaria, e incluso hai modelos onde os propios agricultores baixan as vilas, estamos falando de vilas o mellor de 15.000 habitantes, e recollen a fracción de orgánico, por tanto o Concello xa nin se responsabiliza deso. Estes modelos existen. Aquí en Galicia non se optou por eles, é verdade que temos 2 plantas de compostaxe, 3 plantas de compostaxe, pero non é o caso de Teo. Entón, agora vense cunha subida da taxa, que agora vou a canto vai ser esa subida, que se nos plantexa como nos castiga o Goberno de España, pero tampouco hai ningún movimento político no sentido de reducir a nosa fracción, que sería o que nos reduciría realmente a taxa, porque se ti non depositas o lixo no contenedor, pois o camión que vai a Sogama cada noite, pois o mellor nas zonas onde agora está indo todos os días, cunha compostaxe comunitaria ou domiciliaria, tería que pasar o camión un de cada 2, por tanto aí sería unha reducción real da taxa. Partindo da base de que ese movimento político non o houbo, eu non o vexo, é verdade que se vai a implantar a fracción de orgánicos, pero tamén é verdade que é unha medida que vai a toda España, tamén porque ven de Europa. O incremento da taxa tamén a mí me supón un problema, tal e como comentei en comisións, ese incremento da taxa vai en relación a unha taxa que dun contrato do lixo que aínda a día de hoxe, que vamos a aprobar isto, non está aprobado. Non dubido, ti plantexabas nas comisións de que eso non era ilegal, non dubido da súa legalidade, pero cando menos resulta un pouco chocante, porque, desde logo, o que tamén debe ser legal é aprobar a taxa coa que temos actualmente. Explícome. Agora mesmo en Teo estamos pagando unha taxa, cando se aprobe o novo contrato do lixo, que está en licitación, como todos sabemos, pero, bueno, tivo os seus atrancos. A alcaldesa argumentou en comisións que ese contrato vai sair para adiante. Eu non o dubido, pero tampouco podo poñer a man no lume. É dicir, eu creo que é realista ser escéptico con que o contrato do lixo pode ter algún atranco. Entón, a min, ademais desta vontade política de reducir a fracción de lixo, tamén me supón unha certa reticencia o feito de que nós estamos aprobando unha subida de taxa sobre un contrato do lixo que aínda a día de hoxe que estamos aprobando esta suba non está aprobado. Vale, portavoz do BNG, por favor. Bueno, nos xa comentamos no seu momento que o modelo de recollida de lixo do Concello de Teo non é o noso modelo de recollida de lixo, co pliego a licitación que se vai a facer do sistema de recollido de lixo non afonda precisamente en eliminar tonelaxe. Levámoslo dicindo desde que saliu o pliego de condicións. Entonces, claro, sabendo eso e sabendo que había que aprobar esta lei, que é unha directiva europea, pois non entendemos moi ben por que non se fai o traballo que hai que facer, que é intentar reducir o máximo posible o que pagan os veciños en función de se o fan ben ou mal, porque hai formas de facelo. Despois, indo directamente á ordenanza, pois, bueno, non se fai unha mención expresa de que con estas tarifas se cubra totalmente o gasto, pero, bueno, entendemos que como é para adaptarse á lei do 22, pois entendemos que sí, non? Despois, a disposición transitoria sí que di que a partir de xaneiro do 25, entón entendemos que unha vez que se aprobe isto ten efecto retroactivo dun ano para atrás, non? Veremos. Despois, tarifas de hotéis, bares, etc., pois se calculan dunha forma distinta a como viñan calculándose. Eu non fun capaz de adiviñar o como, pero
Sí que é certo que as das vivendas se siguen calculando prácticamente igual, entón, para que a xente o entenda, recollida diaria, como falaba vostede, pois pasan de 68 euros a 116,49, que é un 71% máis. Recollida non diaria pasa de 47 euros a 99,19, o que é un 111% máis. Non seguimos sin entender por que non se fixeron os deberes, por que non se intentou reducir a tonelaxe, por que non se premia a xente que o fai ben e por que estas subidas tan bestias así de golpe. PSOE, por favor. Boas tardes. Concordamos, falamos en comisións, concordamos co resto de grupos da oposición na maioría dos puntos. Primeiro, me parece un pouco curioso que se obviara que, efectivamente, parece que viene o Gobierno de España a subirnos los impuestos, cando isto ven derivado dunha normativa europea e quede obligado cumprimento. Pero, por outro lado, e xa que isto se vai aplicar, e obviamente se ten que aplicar porque os servicios hai que pagalos, eso non o olvidamos nadie, pero o que precisamos son uns servicios máis consecuentes ca finalidade desta lei. Votamos en falta medidas que faciliten a posta en funcionamento da economía circular, do que propón a lei. A lei o que propón non é subir as tasas, sino que propón que en un plazo aproximado de 10 anos residuos, esta contaminación que estamos todos, que nos está perjudicando medioambientalmente, disminúa. Entonces, o que votamos en falta, por este motivo, non imos a apoiar esta proposta, é que vostede encargou un estudio de tasas e de como se poden aplicar e demais. Vemos poucas bonificacións para as familias e se hai medios, outros concellos si que aplican bonificacións, por exemplo, se bonifica as familias que contribúen levando residuos aos puntos limpos do Concello e demais. Precisamos e solicitamos que se busquen solucións que se facilite ás familias o reciclase, como comentaba María, precisamente para que se reduzan os residuos e obviamente, teñan que empregarse menos os camións que van con residuos a Sogama e demais. Por tanto, votamos en falta medidas que faciliten a reciclase. Non hai contenedores de todos os tipos na maioría dos puntos de recollida e nos parece que non simplemente é cobrar, obviamente hai que cobrar polos servicios, como dixen antes, pero en este caso e no caso da finalidade desta lei, o que hai que facer é facilitar ás familias e ás empresas que podan contribuir á reciclase e iso non se propón. Moi ben. Bueno, pois, por clarificar un pouco, aínda que estamos aprobando agora, cando dictaminamos nas comisións, María xo expliquei, todos os que estamos aquí, se es que todos vivimos en Teo, eu dende logo sí, entendo que os demais tamén, hemos recibido a factura exactamente igual que todos estes anos. Exactamente igual, ni un céntimo máis. Que quere dicir iso? Aquí estamos aprobando isto porque, como insisto, nos chega unha, que o teño aquí, nos chegaron varios avisos, pero sobre todo uno tamén do Ministerio de Facenda, no que nos dá xa unha moratoria final a todos os concellos, non só a Teo, de que, evidentemente, ou la aplicamos ou vamos a ter consecuencias. Cuáles son as consecuencias? A sanción, e non só a sanción, sino que tamén a non concurrencia a subvencións. Evidentemente, quen se relaciona e quen vai sancionar ao Concello en caso de non propoñer esta suba, sería o Goberno de España. Eu non estou dicindo en ningún momento ni negando que, claro, estamos en Europa. Teresa Rivera, está en Europa, evidentemente. Lo que negocian las instituciones, eu non me vou a meter ali. Evidentemente, formamos parte de Europa e teremos que acatar o que ali se negocia. En este caso, falo de Teresa Rivera porque sería a titular. Que quere decir con isto? Porque ti o que suxeres, María, e perdona o que che vou a decir, pero é un fraude de lei. Eu o que non podo facer, e o que non me iban a permitir tampouco, ou non me iban a facer informes favorables, ni tesorería, ni secretaría, ni, lóxicamente, intervención, que propuxera unha suba que me obliga, a súa vez, o Goberno de España. Eso creo que está bastante claro, non a mí, sino a todos os concellos de España. O que non podo levar é en un contrato que está en precario dende fai varios anos,
que temos unos pliegos cuantificados do que vai a costar o próximo contrato de lixo, non é un futurible, é o que vai a costar, porque así están redactados os pliegos. Estamos agora mesmo na apertura do sobre B e facer a subida en base a unha licitación que está moi en precario e que, ademais, xa temos en marcha a outra, efectivamente, con diversos atrancos que vos coñecedes porque vides as mesas informativas e porque, ademais, temos falado largo e tendido de isto. Sería un fraude de lei. O que propoñes que me base faga un estudio de costes en base a un contrato en precario que está licitándose a súa vez, que estamos en apertura do sobre B, insisto, eu teño máis prisa que vos, non me gusta o que vexo no territorio, todos os contenedores desfeitos e outra serie de cuestións, pero é un proceso moi garantista, é o gran contrato do Concello de Teo e, lóxicamente, ten que ser especialmente garantista. Todos lo son, evidentemente, pero si todos lo son, todavía un poquinho máis. Despois, o que decís do modelo, bueno, eu sigo co modelo que estaba aquí instaurado, evidentemente. Si se quería ir a outro modelo, pois, oye, hubo moitos anos para cambiar. A mí o modelo non me parece, todo é susceptible de mejorar, cando digo todo, é absolutamente todo. E, bueno, efectivamente, la tasa va a pasar de 68 euros con algo, decía aí o compañeiro do BNG, pero está en 116 euros. Eu estou facendo o que a lei me obliga, que non sexa deficitario. Por outro lado, non ten efecto retroactivo. Non ten efecto retroactivo garantizado, garantido totalmente. Bueno, non sei se sacarán outra modificación, pero, bueno, a día de hoxe, non, e además o que digo é comprobable, e o que é medible non é opinable, xa sabedes. Despois, o que me decía Maite, totalmente de acordo, o contrato de lixo está moi en precario, faltan moitos contenedores, non só faltan moitos contenedores, sino que hai que renovar a flota, que iso ven na nova licitación, e que estamos esperando a que a licitación saia para diante. Ya é unha cuestión técnica, como todos sabemos. E pouco máis que aclarar. PSCT? Sí, bueno, eu penso que todos os que estamos aquí somos conscientes que se non hai outro modelo de lixo no Concello foi porque non chegamos a un acordo político. Todos somos responsables de eso na anterior legislatura. Había un modelo proposto que non saiu para diante de municipalizar, donde aí sí que se contemplaba un grosso da fracción orgánica que xa non se iría a queimar, sino que sería compostable. Entón, é verdade que houve tempo para facelo, pero é verdade que as condicións, bueno, para chegar a acordos políticos eran as que eran e non tiñamos unha maioría absoluta. Pero, bueno, eso tamén é responsabilidade nosa, por suposto, non chegar a acordos. Pero sí que quería aclararlo porque non é algo menor nin o que non se lle dera voltas. Vos, pola contra, que tedes unha maioría absoluta, polo menos esta legislatura, que tedes unha capacidade bastante folgada de tomar decisións políticas, valentes, ¿no? Porque ese tipo de cuestións se teñen que tomar cando hai unha maioría absoluta, se non chegas a acordos de outra forma, non o fixestes. Xa non vou a sacar os contedores de lixo que levan aí os de fracción orgánica que levan aí, pois vai facer un ano, creo que xa fixe un ano, esperando precisamente para que se resolva o contrato do lixo. Por eso digo que non está garantido. Eu non dubido que non vai a sair para diante, pero eu non podo garantir aquí e decir que vai sair para diante, porque houbo casos onde os contratos, incluso con máis licitadores que este, pois ao final quedamos sin, o sea, que foron renunciando e quedamos sin contrato e houve que sacar un novo contrato. Eso xa pasou máis veces e hai moitas casuísticas polas que un contrato pode non sair adiante. Entón, eu só digo que a mí me parece que o que está vixente a día de hoxe, que concordo contigo en que é unha mágoa que sexa un contrato pues, en precario, pero é o que temos vixente a día de hoxe, que cando se está aprobando isto, a min o sentido común, e ademais as contas sairían máis beneficiosas para as familias, sería aprobalo coas taxas que temos en vixencia hoxe. Por favor, Benega. Eu, entre todo o que comentou, sí que me quedo co que comentou agora tamén María, do que
que falamos nós do modelo, non? E que había un e que non se cambiou, pero claro, aí non podo deixar de compartir o que dixo a compañeira, había un modelo, vos tendes maioría absoluta, o que non entendo é que se sabemos que se vai, o mismo que dixen ao principio, non, sabemos que isto existe, a directiva europea, se vai a aprobar un modelo de recollida do lixo. Por que non tuvestes en conta estas cousas? Por que non se loitou para conseguir reducir a tonelaxe? Por que non se premia quen o fai ben? Porque seguimos cun modelo do século pasado. Pois eso terán que explicar vostedes o seu modelo de recollida de lixo e por que o fan así. Non tirar balóns fora dicindo o modelo que había, claro que sí, pero vostedes poderon cambiálo. De feito, este que se vai a aprobar agora para máis dunha década o vamos a heredar os que ojalá gobernemos algún día. Entonces, pois bueno, xa me dirá usted. PSOE, por favor. Bueno, pois, a ver, María, de verdad que me fastidia decir isto, pero es que es verdad. Eu non estou falando da legislatura pasada, que os 2 primeiros anos tiñades maioría absoluta, porque pactabades co PSOE. E o BNG, ademais, bueno, pois, non sei, entraría dentro dun acordo e aí es o xogo democrático. Aí tiñades maioría e xa tiñades o contrato en precario. Non só falo desa, es que o resto das legislaturas, 3/4 do mismo. A primeira, de feito, o BNG antes da vosa escisión, porque vos sodes unha escisión do BNG, antes deso tiñades maioría absoluta. É dicir, non me veñades con eso, porque tiñades tempo de sobra de aplicar o modelo que vos decidirades. Non o fixéchedes. Non me fales dos últimos 2 anos, que estabades todavía máis debilitados e en unha minoría, de que non chegamos a un acordo. Non chegamos a un acordo ni antes, ni os anos para atrás, ni as legislaturas anteriores. Por lo tanto, tempo hubo de sobra de cambiar isto. Evidentemente, nós estamos de acordo con este modelo, senón non o levaríamos adiante, é o mismo que se leva en Carballo, que se leva en Santiago, que se leva en moitas partes. Outra cousa é que, bueno, vostede fai afirmaciones que non se va a, bueno, a minorar o que a basura e tal, pois eu quero pensar que sí. E sobre todo, tendo en conta que vamos, sobre todo, esos vertedeiros incontrolados que toda a poboación padecemos, con ese punto limpio que vai a ir polas parroquias. Por lo tanto, creo que sí se va a reducir e moito, de facto. Voceira de PSCT, insisto, facelo. Este ano se ha pagado exactamente o mesmo. Non temos os novos contenedores, non temos o novo contrato en vigor. Quero pensar que se o contrato falla, pois se volve a empezar. Hasta outubro do ano que ven non se va a cobrar, non va a pasarse a tarificación que se pasa unha vez ao ano do 116 euros, evidentemente. E en nos sitios que non teñen recollida diaria que non chegan aos 100 euros. A mí me gusta facer isto? Non me gusta. Opino como a portavoz do PSOE que evidentemente os servizos hai que pagarlos, pero eu tamén entendo como rexidora que o Concello pode asumir como hasta ahora o resto que asumíamos nós e creo que esta lei sinceramente é lesiva para o principio de independencia dos concellos. Por que digo isto? Porque, bueno, se eu teño recursos o decido asumir co que xa pagan os cidadáns unha parte da taxa porque non o vou a poder facer. Pero esta lei mo impide a mí e a todos os concellos de España. E aí non fago distingos políticos. Aí habrá independentes, PSOE, PP, BNG, de todo. Bildu, todo, evidentemente. Isto é así, porque o di a lei. E hai que cumplirla. E, además, debemos de ter ese espírito como administración pública de ser serios e a legislación que é de obligado cumplimiento acometerla. Nos guste ou non. Eu xa digo, como rexidora, a mí esta medida non me gusta. Hai que facerla, vamos a facerla. Evidentemente, eu non vou a ser quen desobedezca unha lei estatal. Non se me ocurre, sobre todo porque, ademais, han dado, en eso sí que teño que decir que han sido xerosos, porque en 2025 xa tiña que estar aplicada.
non van a sancionar a ninguén, a ningún concello que non a teña aplicada, pero agora xa nos din que sí, que o 26 xa é fin da moratoria, fin de todo. Hai que aplicarla sí ou sí. O que non o faga, bueno, pois, eles saberán a que se enfrenta. Bueno, pois, en cualquier caso, procedemos á votación. Votos a favor? 8 votos a favor. Votos en contra? 4 votos en contra. Abstencións? 2 abstencións. Vale. Por lo tanto, queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto, que é o número 4, Declaración Institucional do Concello de Teo polo Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Bueno, pois aquí, como todos sabemos, hai unha proposta por parte do equipo de goberno que traemos a comisiones a dictaminar. Nas comisiones, bueno, algunos grupos me fan saber que queren participar ou que estaren interesados en facer enmendas e como consecuencia deso se decide convocar unha xunta de portavoces. En esa xunta de portavoces, tanto PSCT como PSOE deciden facer enmendas. Enmendas que, bueno, que xa adianto, ahora procederemos a votación, pero que están aprobadas na súa totalidade, tanto nun grupo como noutro. Entonces, agora, si vos parece, os grupos decides, abro un turno, non un turno, sino que explicades tanto PSOE como PSCT a vosa emenda, decides o que consideredes, e despois abrimos un turno para todos, vale, antes de votar. PSCT, por favor. Sí, bueno, pois foi así como estás dicindo, nas comisións veunos dada unha declaración institucional, tiñamos marxe para convocar unha xunta de portavoces e entón en eses días o PSCT fixo algunhas achegas á declaración institucional que tiñan que ver pois con, digamos, verbalizar ou, bueno, en este caso, escribir todas as, ou parte das violencias que sufren as mulleres que estaban como invisibilizadas, a violencia sexual, violencia digital, fixemos tamén, eso digamos no que vería sendo a declaración, e despois fixemos a chega de 3 puntos nas enmendas. Creo que o máis interesante que ten que ver coa transversalidade desta violencia estrutural, no? Que mencionamos que en cada política, non só aquelas que son referentes a muller ou servicios sociais, sino que en cada política temos que poñer esas gafas lilás e poñer o foco na violencia estrutural que afecta ás mulleres, entón que en cada política que tome este equipo de goberno vai a ter en conta esa desigualdade que afecta ás mulleres. Alégrome de que fora admitida a emenda. Perfecto. Maite, por favor, portavoz do PSOE. Nos sí que manifestamos a nosa proposta de formar parte, de facer unha declaración institucional conxunta, porque pensamos que este día, aparte que debería ser 25N todos os días e deberíamos telo en consideración, tamén opinamos que este tema debería carecer de líneas políticas, deberíamos estar todos a unha. Por ese motivo, solicitamos que se fixera unha declaración conxunta. Nos pareceu correcto o texto que aportades, porque basicamente todos pensamos o mismo, e sí que, bueno, fixemos 2 modificacións que pensamos que coinciden un pouco co que nos valorábamos ao respecto. Hai unha palabra que moitas veces se contradice e é mulleres falecidas. Cantidad de veces se critica este termo porque as mulleres víctimas de violencia de xénero non falecen, sino que son asesinadas. Propuxemos esa modificación e despois tamén na liña de despolitizar esta proposta, solicitamos que se eliminaran tantos termos Xunta de Galicia como Goberno Central e se aludira a todas as administracións. Polo mismo motivo, porque pensamos que todos debemos ir a unha en un tema tan importante como este. Sí, pois, bueno, estamos totalmente de acordo, por eso aceptamos íntegramente os cambios. Si vos parece agora, votamos as emendas, despois, porque antes expliquei outra cosa, disculpade, despois procedemos a ler o texto xa emendado e despois abre un turno para a votación do texto xa emendado, vale? Entón, podemos facer unha votación?
vai falar un segundiño a secretaria con respecto a isto. Sí, de feito foron tratadas nunha xunta de portavoces, como dicía, e foron achegadas por email no caso de María e, bueno, por chat en el caso do PSOE. Pois procedemos á votación. Temos que votar cada emenda independente? Vale. Procedemos a facer a votación da emenda do PSCT. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 2 abstencións? Vale. Queda aprobada, queda incorporada e agora procedemos a votar a emenda do Grupo Socialista. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 2 abstencións. Vale, por lo tanto queda aprobada. Agora leería o texto, vou a proceder á lectura do texto enmendado por los grupos PSCT e PSOE a proposta do Partido Popular. O 25 de novembro conmemórase o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Segundo a estadística de víctimas mortais de violencia de xénero ofrecida pola Delegación do Goberno de España contra a Violencia de Xénero, indica que dende que hai rexistro no ano 2003 foron 1.327 as mulleres asasinadas. Mentres haxa unha víctima, será necesaria a loita e a conmemoración deste día para acabar con esta lacra, pois o único número aceptable é 0. Estas cifras avalan unha problemática estructural. A violencia de xénero existe en todas as idades e en todos os niveis educativos, sociais e económicos. E, por tanto, imposible escapar, se es muller, a esta desigualdade. Se ben a violencia física é unha das formas máis cruéis de violencia exercida sobre as mulleres, as formas son múltiples e así a violencia psicolóxica, as agresións sexuais, a violencia vicaria, a violencia digital, a coacción ou a privación de liberdade son un reflejo da discriminación e desigualdade que sofren as mulleres. Pero tamén a fenda salarial, a pobreza ou o teito de cristal son violencias non tan visibles, pero que están presentes de cotío e perpetúan esa desigualdade estructural. Trátase, en definitiva, de remexernos como sociedade ata que o último atisbo de desigualdade estea resolto, polas que foron antes e loitaron por los nosos dereitos, pero sobre todo polas persoas que construirán o futuro as crianzas de hoxe que teñen o dereito de vivir nunha sociedade igualitaria. Precisamente, o traballo na loita contra a violencia de xénero é algo que dende as administracións debemos facer en conxunto e apoiándonos mutuamente para poder chegar ás víctimas e tamén anticiparnos mediante a sensibilización para garantir a prevención. Debemos traballar para sensibilizar a cidadanía en xeral e a mocidade en particular, co fin de previr as violencias de xénero en todas as súas manifestacións. Compre educar nesta materia para que non existan maltratadores e así evitar que haxa víctimas. Débese traballar para que as mulleres crean máis no sistema, que as forzas e corpos de seguridade do Estado que realizan os atestados policiais ou actúan directamente estean mellor formados e que a sociedade, así como a contorna das víctimas, tamén estea máis concienciada. A violencia contra as mulleres é incompatible cunha sociedade plenamente democrática. Garantir a liberdade, a seguridade e a vida das mulleres e protexer as víctimas non é unha opción, é unha obriga democrática. A violencia machista interpélanos e as administracións locais debemos combatila con todos os medios ao noso alcance. No ámbito das nosas competencias, desenvolvemos un papel fundamental na prevención, así como na información, asesoramento, protección e acompañamento ás mulleres víctimas e ás súas fillas e fillos. En virtude de todo o exposto, proponse ao Pleno aprobar a seguinte declaración reafirmándonos nos seguintes compromisos. 1.
Apoiar a visibilidade da loita contra a violencia de xénero. 2. Garantir o compromiso dende o Concello de Teo de seguir traballando na loita para a eliminación da violencia contra a muller. 3. Crear campañas de sensibilización contra a violencia de xénero dentro do noso Concello, intentando involucrar a ciudadanía e a outros axentes que poidan ser influenciables dentro dela. 4. Achegar aos centros escolares obradoiros e actividades que fomenten a educación en materia de igualdade e contra a violencia de xénero. 5. Achegar ao personal do Concello e ás forzas de seguridade formación en prevención en loita contra a violencia de xénero. 6. Dar visibilidade ás campañas que a Xunta de Galicia ou a Diputación fagan en materia de igualdade e loita contra a violencia de xénero na nosa comunidade. 7. Seguir reclamando que os nosos órganos competentes reforcen os centros de información á muller, CIM. 8. Seguir reclamando que todas as administracións cumplan os acordos establecidos no Pacto de Estado contra a violencia de xénero. 9. Poner a igualdade real das mulleres na sociedade no foco en cada medida política tomada, especialmente aquelas que teñen que ver co fomento do emprego e a descarga dos coidados. 10. Crear espazos de encontro e de debate sobre a construción dun futuro libre de discriminación sexista. 11. Recoñecer e apoiar o traballo realizado por los colectivos feministas. Ahora, si vos parece, abrimos un turno de debate sobre a emenda, sobre o texto emendado. PSCT... Bueno, pues obviamente íbamos votar a favor, fomos partícipes deste proceso e simplemente quero dicir, bueno, porque eu creo que así o sinte gran parte da poboación, dúas cousas que son contradictorias pero son verdade a vez, non? Quero dicir, é moi importante esta declaración institucional, é moi importante que todos os que estamos aquí dun ou do outro xeito, porque ainda que o BNG pues, non participa da declaración institucional, estou completamente convencida que comparte gran parte dos acordos que tomamos, pero en realidade tampouco serve de moito, quero decir, é moi importante visibilizar que todas as forzas políticas deste Concello estamos asumindo que existe esta violencia, é dicir, non negala xa é moi importante nos tempos que corren, pero non serve de nada se non o levamos mañán, pasado, dicir, en cada política, non só nas escolas, con adultos, co persoal do Concello, non só coas forzas de seguridade que están directamente en contacto coa víctima, sino podemos prever moito antes, é dicir, temos que realmente tomar conciencia e levar este problema, que é un problema moi grave de todo o Estado, pero afecta tamén a Galiza, moi grave, témolo que levar moi en serio a cada política que fagamos, porque van pasando os anos e as cifras non baixan, e é tremendamente doloroso vivir nesta sociedade, criar nesta sociedade, ser muller nesta sociedade. Entón, alégrome desta declaración institucional, claro que me alegro, pero bueno, non servirá de nada se non somos capaces de trasladalo as políticas. Por eso eu, cando dicides que non queredes levar a política a esta declaración institucional, eu entendo que non queremos levar o partidismo, o que non queremos facer leña de un partido contra outro nesta declaración, pero esta declaración institucional ten que ser unha declaración política de que todos os que estamos tomando decisións políticas vamos a loitar activamente para rematar con este problema. Solamente iso quería decir. Portavoz do PSOE, perdón, do BNG, por favor. Bueno, nos comentar que sí que co texto non temos nada en contra. Sí que quero decir que, ao contrario do que comentou a alcaldía ao principio, nos sí que fomos a esa reunión, a esa xunta de voceiros, e sí que propuxemos 2 ou 3 puntos no ratiño que me deu tempo a falar, o que pasa que se nos cortou e se nos dixo que eso non se iba a incluir. Entonces, bueno, non me gusta que se diga que non houve unha proposta do BNG cando sí que a houve. De feito, ainda mandei por escrito, non sei se onte ou hoxe. De todos os xeitos, sí que se propuxo algo, que pasa que non se nos escoitou. Dito cal, tampouco vou facer leña da árbore caída, así que quero decir que estuve recopilando a declaración institucional da que participamos todos e todas en 2023 e que sí que moitos dos puntos dos acordos pois que se poderían englobar na que estades traendo hoxe en 2025. En 2024 non se chegou a un acordo, pese a tratar de chegar a él, bueno, por unhas cousas moi concretas que nos piden os colectivos cos que traballamos e que nos siguen pedindo a día de hoxe, e ese é o motivo real de que non participemos na declaración institucional, simplemente porque a vemos escasa, non porque non queiramos participar ou porque nos neguemos a ela. Portavoz do PSOE, por favor. Sí.
Sí, nada máis que reincidir no que dixemos e no motivo polo que apostamos por unha declaración conxunta e que efectivamente ao mellor non me expresei ben e agora entendín cando dixo María efectivamente que é un tema político, pero un tema que se debe despolitizar. É dicir, hai temas como este que son especialmente graves e que temos que deixar de lado as diferencias dos distintos grupos políticos para traballar conxuntamente. E penso que dende o eido municipal é un punto importante para traballar ca nosa veciñanza, que é a que temos máis cerca, nada máis. Pois sí, efectivamente, eu así o entendo, e cando digo que non sexan políticas me refiero a posicionamientos políticos, creo que nos estamos entendendo. Se entende perfectamente, partidismo e demais, deixar determinadas posturas, olvidarnos de que cada uno ostenta unha sigla, sino que, isto é un tema que como sociedade quero pensar que nos afecta a todos, desgraciadamente, é unha lacra, así o califico públicamente. Con respecto ao que di o portavoz do BNG, pois debimos de estar en reunións diferentes, porque de todas formas llevo a solicitar a acta, sabes que de cada xunta de portavoces se levanta un acta a secretaria, eu che convidei, ti dixeches, es que, realmente estamos un pouco molestos porque queríamos, que se hubiera celebrado antes a xunta de portavoces. Si non é certo o que digo, mo podes rebatir. Casi preferimos, entón non queres facer ninguna? Non, eu traí estas propostas, leíste 2 líneas, sino que me corrixan as compañeiras, e dijiste, casi mellor que non, vamos a levar a nosa propia moción de urxencia. E eu o que che dixen, que era unha pena porque considero que mellora unar forzas en determinados temas, igualmente é respetable, lóxicamente, a vosa postura, pero, unha vez que ven a dictaminarse a comisións, aí as túas compañeiras de partido non tuveron ningún problema, o importante é, sobre todo, aunar esforzos, sobre todo en determinadas temáticas, sempre é o importante, pero en determinadas cuestións máis todavía. Entón, ti presenta o que consideres, podías haberlo presentado porque sabes que o 25N é invariable, igual que levamos nós esta proposta, podías haber presentado ti o calquera para terla nos puntos da orde do día, pero non foi así. O resto enmendaron, non tuveron ningún problema, ti consideras que non, pois, insisto, respetable, pero non vengas agora con que non te ofrecimos e demais, porque, a xunta de portavoces, de feito, era para iso. E, ademais, aquí se acordou que íbamos a intentar facer o máis blanca, e cando digo blanca, é afastando determinadas cuestións que non van a ninguna parte. Porque non van a ninguna parte, desgraciadamente, non podemos axudar ni todo o que queremos, ni todo o que deberíamos. De todas formas, dende Teo, é verdad que durante todo o ano, contestando María o que ti me comentas, insisto, nunca é suficiente, porque de feito aí está a cifra, que é escalofriante, e hasta que non haxa un cero, non podemos parar. Pero dende Teo temos bastantes iniciativas, insisto, sempre van a ser escasas. Eso xa o digo eu, pero por parte de todas as administracións e por parte de toda a sociedade e de todos, hasta que consigamos o cero. En Teo traballamos durante todo o ano, como dicía, para educar en materia de igualdade tanto os centros educativos como a veciñanza en xeral, elaborando obradoiros nesta materia, porque evidentemente isto pasa como por casi todo, a formación, a educación. Eu traendo ao alumnado ata o auditorio para ofrecer esta sensibilización dunha maneira máis lúdica. E, además, ten que ser en idades tiernas, para que xa sea unha normalidade o que é normal e non ao revés, dar por feito determinadas cosas que non son boas. Así, durante o próximo mes de novembro, tanto os escolares de primaria como os de secundaria contarán tanto con charlas sobre violencia de xénero como contacontos que tratarán de igualdade, de diversidade e de respeto fundamental como sociedade. Ofreceremos tamén obradoiros de encontro e sociabilidade para ter redes entre as mulleres, algo que non é precisamente pecata minuta, xa que neles se ofrecen espazos onde intercambiar experiencias e tomar conciencia, que é moi importante, sendo estes, ademais, os únicos espacios que algunhas mulleres atopan para socializar.
Isto é durísimo, pero é así, desgraciadamente. Evidentemente, no San Martiño, que temos recentemente que é a nosa festa, o 11 de novembro, tamén levaremos, como a todas as actividades que facemos públicas, a caravana do CIN, para intentar que se alguén quere información, ou sabedes que hai momentos que a lo mellor a muller pode achegarse hasta ali e se sente máis libre e demais. Bueno, estamos traballando tamén na prevención entre os diferentes sectores da sociedade a través da Mesa Local Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, coa que estamos a realizar formación entre o profesorado dos centros tenses e traballando en conxunto os servicios de saúde e as forzas de seguridade, os centros educativos e as AMPAs. Abogados e técnicos do CIN para elaborar os protocolos contra a violencia de xénero e continua comunicación coa Dirección Xeral de Violencia de Xénero. Bueno, en novembro teremos tamén máis reuniones sobre esta... Insisto, todo o que se faga é pouco, pero, bueno, aquí dende Teo intentamos aportar á sociedade para ter unha sociedade sana, xusta, o noso graniño de area. PSCT, non sei se queres engadir alguna cousa. BNG? PSOE? Bueno, pois procedemos á votación do texto. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 2 abstencións. Vale. Polo tanto, queda aprobada. Pasamos ao quinto punto, que é moción do Grupo Municipal Popular para a mellora da seguridade viaria na estrada provincial de P02026 ao seu paso polo Concello de Teo. Portavoz do PP, por favor, ponte o micrófono. Sí, bueno, teremos esta moción que xa se veu nas comisións informativas. Bueno, creo que é unha cousa pois importante, unha mellora na seguridade. Vou a ler a exposición de motivos sobre a moción do Grupo Municipal Popular para a mellora da seguridade viaria na estrada provincial de P0206 ao seu paso polo Concello de Teo. O Camiño de Santiago constitúe un dos principais eixos culturais, turísticos e económicos de Galicia e o seu paso polo termo municipal de Teo representa un importante activo patrimonial e social. En concreto, o tramo que discorre pola estrada provincial de P0206 na parroquia de Calo do Concello de Teo presenta na actualidade condicións de tránsito pouco seguras para os milleiros de peregrinos e veciños que percorren a pé debido á ausencia dunha senda peonil. Aproximadamente 170.000 peregrinos no ano 2024, 150.000 no que vai do ano 2025. Esta situación supón un risco para a seguridade viaria e unha diminución na calidade do percorrido do Camiño de Santiago declarado Patrimonio Mundial pola UNESCO e primeiro itinerario cultural europeo. Ademais, contradí os principios de accesibilidade e mobilidade sostible que deben rexer as actuacións das administracións públicas, especialmente en zonas de alto valor cultural e turístico. A construción dunha senda peonil permitiría mellorar a seguridade de peregrinos e veciños, potenciando o valor patrimonial e turístico do Camiño de Santiago. A súa vez, promovería a mobilidade peonil sostible e no medio natural, favorecendo a integración paisaxística e ambiental deste espazo. Por todo o anterior, considérase prioritario que o Concello de Teo solicita a Diputación Provincial da Coruña que leva a cabo unha intervención nesta estrada da súa titularidade, a de P0206. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Teo propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar á Deputación Provincial da Coruña que inicie os traballos necesarios para a redacción e posterior execución dunha senda peonil na estrada provincial de P0206 ao seu paso pola parroquia de Calo no Concello de Teo no treito do Camiño de Santiago, garantindo a súa integración paisaxística e priorizando a seguridade das persoas usuarias. Punto 2, acordo 2, dar traslado destes acordos ao ilustrísimo señor presidente da Diputación Provincial da Coruña. PSCT, por favor. Sí. A ver, o tema este, a verdad que está un pouco complicado, porque é certo que, bueno, parabenizo o goberno local que por fin pida unha senda peonil, pero a verdade é que dubido da repercusión que tería para os habitantes de Teo esta senda
E priorizando entre o Camiño de Santiago, que sei que vai ser unha senda moi utilizada, teño as miñas dúbidas de como afectaría aos veciños directamente. E a situación que temos noutras estradas provinciais, casi máis que esta moción, que está ben, quero dicir, non imos votar en contra desta moción, por suposto, pero casi agradecería, casi como unha petición conxunta dunha intervención de sendas peonís, porque, home, pedir isto e ter os cruces que temos en Luou, por exemplo, que levamos anos reclamando, ou ter a ponte... Non, que levamos anos reclamando, non sei, que me costa votar a favor no sentido de que non é unha prioridade para os veciños tenses. Eu entendo que hai unha problemática porque o Camiño de Santiago portugués, pois é verdade que ten moita afluencia e non sobra, esta senda non sobra, pero non sei se pedir isto á Diputación sin priorizar, e isto non é unha prioridade para os nosos veciños, non será contraproducente, non sei como están as outras xestións. De feito, unha das cuestións que traigo hoxe en Rogos e Preguntas é precisamente relativa a esta estrada provincial. Entón, nós non imos votar a favor porque entendemos que, ademais, nunca sobran sendas peonís, pero claro, se lle estamos pedindo a Diputación e estamos pedindo esta senda, a ver se vai a pensar a Diputación que es que nos olvidamos de la outra reclamación. Entón, como está esa reclamación? Primeiro é que me gustaría saber. Portavoz Benegá, por favor. Nós, como xa comentamos nas comisións, pois sempre estaremos e entendemos que a seguridade viaria é algo importante e algo que sempre vamos a apoiar, sexa na estrada que sexa, non? Estamos de acordo de que este é un tramo complexo, ten demasiado tráfico, ten bastante afluencia de peregrinos e é unha zona onde se poden producir accidentes perigosos, non? Más que nada pola asiduidade de xente, que hai, a cantidad de xente, non? Despois, a maiores, sí que quería decir que estamos a favor da moción, que a apoiaremos, evidentemente, pero que sí que é certo que temos, como ben comenta a compañeira, pois a estrada provincial de Lampai ou a estrada de Luou, que tamén son da Diputación, que están, bueno, nunhas condicións que non garantizan moito nin a circulación, sobre todo a hora de noite en inverno, nin siquiera para compatibilizar que haxa un peón e un vehículo ao lado, ou nin siquiera dos vehículos ao lado en moitos casos, non? Pero, bueno, sin enredar máis en isto, esperemos que se traian moitas máis iniciativas a favor de arreglar ou arranxar ou conseguir ampliar todas estas estradas, pero apoiaremos a cuestión. PSOE, por favor. Ben, a verdade é que leín e releín a moción porque me sorprendeu. Teño escoitado en tantos plenos teorías por parte do Partido Popular antisendas que de repente pensei, non pode ser. O sea, que agora me estean pedindo unha senda, bueno, estean pedindo a Diputación. Concordo cos meus compañeiros en que hai outras prioridades. E, ademais, que vexo moito enfoque en esta moción en los peregrinos e en los peregrinos. A nós nos ten que preocupar máis a veciñanza do Concello e hai moitas posibles sendas, tanto autonómicas como provinciales, como municipales, nas que teríamos que facer fincapé. Podemos unir Luou e Calo, a famosa senda que falamos sempre para que os estudiantes podan acceder a IES de Cacheiras, é dicir, habría moitas cousas que facer antes que esta, por tanto, ímonos a abster. Vale, bueno, pois eu vou a respostar, bueno, un pouco polo que preguntaba María. Esta a truximos en forma de moción porque o resto xa está solicitada, sabedes que fun, porque son además reunións públicas oficiais, a ver ao presidente da Diputación, a pedirlle isto, a falarle da seguridade social, das estradas da súa titularidade, a pedirlle, pois bueno, a variante de Caché, unha serie de cousas. Entonces, por iso, pero bueno, se pode traer outra moción incluindo todas outra vez, por iso precisamente, porque lle deixei ali unha información, unos folios e unha serie de informes de urbanismo, non o traemos para non ser reiterativos, pero bueno, pódese pedir igualmente, incluso vos podedes traer a moción cando queirades, que nós a vamos a apoiar. Faltaría máis. Vamos, despois puntualizar a voceira do PSOE. Non é correcto o que dis. Non somos antisendas. Non somos antisendas. O que dicimos é que nós queremos as sendas con sentido común. Que quere decir isto? Que moitas veces por coller subvencións fanse, porque teñen esas subvencións unos condicionantes técnicos, fanse sendas e se fixeron sendas
donde en un principio non son moi usadas ni moi transitadas polos veciños. Verbigracia de Bamonde, José vive en Bamonde, eu todavía non vi unha persona nesa senda. Eso é o que nos queremos decir. E as antiseguridade peonil? No, che estás equivocando. A mí me parece moi bien e respeto que a túa votación, faltaría máis, pero bueno, cando se cita hai que citar verbatim. Sobre todo porque, bueno, non convén facer despuntualizaciones sobre o que se di. E o que hemos dito en diversas ocasiones é iso. Tamén hemos dito que se fixeron as sendas, pero ninguén pensou que nas iba a limpiar. Por exemplo, aí temos a de Luou, que estamos esperando si van incluídas, en cambio, no novo contrato, e que, ollo, eu seguramente, ou nós, cando fagamos como goberno, sendas que conectan no instituto, e demais, que é por onde hai que empezar, por los centros escolares, evidentemente, podenos pasar o mesmo. Teremos que hacer un ampliado, un engadido ao contrato. Que pasa? Que ese contrato xa estaba en precario, quero entender, cando se fixeron esas sendas. O descoñezco agora mesmo. Pero, bueno, no. Tamén dicir que, efectivamente, pasa o camiño de Santiago, algo do que temos que estar moi orgullosos, eso é indudable, pero, mentras estuvimos ali, que nos achegamos estos días por ali, pois mira, deberon de pasar como en escasamente un cuarto de hora, como 10 veciños, subindo pola estrada. De feito, alguno sale en alguna foto das que fixemos. Nada máis con respecto a isto. María, alguna cuestión máis? PSCT? Nada, simplemente dicir que nos vamos a abster precisamente porque vamos a esperar a esa lista de prioridades que o goberno local pois ten para solicitar a Diputación. Repito, en robos e preguntas, sí que teño un par de preguntas con respecto á nosa relación coa Diputación en dúas distintas. Entendendo a necesidade que ten o Concello de xestionar os peregrinos, porque é verdade que todos nos decatamos que van en ascenso, eu considero que non é actualmente unha prioridade e hasta non sei se será contraproducente para as prioridades que sí que temos solicitadas anteriormente. Entón, desde logo, non é nada para votar en contra, todo o que sea, todas as sendas peonís que se fagan están genial, pero en este caso faltanos información de cal é a prioridade do voso goberno. Por favor, portavoz do Menega, portavoz do PSOE. Vale, bueno, pois non, eu decir que esas reuniones foron públicas con varias notas de prensa, sendas notas de prensa, se falaba, agora te vou a falar así en conxunto, lóxicamente da variante, se falaba tamén da ponte de Luou, que ten danos estructurales, e o sabemos, e así yo fixemos chegar ao señor presidente, que tuvo a ben atendernos. Tamén falábamos das curvas do Castrillón, desta non falamos, de Oza tamén, de todas as carreteras que teñen titularidade, porque todas, desgraciadamente, a que está ben o firme está estreitada, e donde antes pasaban dos vehículos, agora non pasan. De feito, tanto é así que o presidente en persoa veu a presentar o verano pasado a variante de Cacheiras. Nos hemos pedido, lóxicamente, porque a nosa relación coa Diputación, eu entendo a labor institucional está por enriba de todo, e eu teño que ir a pedir a quen sexa, do color que sexa e do tinte político que sexa, polo meu municipio, polos meus veciños. Eu vou en modo alcaldesa, lóxicamente. Eso é o que os podo dicir, que está todo solicitado. Hai notas de prensa que o podes corroborar, podes che meter en internet, que seguro que che saen, e se non chas pasamos sin ningún problema. Vale, bueno, procedemos á votación. Votos a favor? 10 votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 4 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. Moi ben, pasamos ao seguinte punto, que é o número 6, mocións. Aquí xa o comentei tamén na Xunta de Voceiros, pois, bueno, UNICEF nos enviou unha declaración institucional
vos la pasé, ademais, por chat. Aí sí que simplemente nos piden que a incorporemos aos puntos da orde do día e, lóxicamente, faltaría máis, a traemos para valoración. Xa avisei, ademais, que aí vamos a meter. Entón, non sei se fai falta que la repartamos, pero, bueno, a coñecedes todos, non? Igualmente vai a proceder o Concelleiro de Servicios Sociais, Juan Cerqueiro, a súa lectura. Gracias. Moi boa tardes a todos. Espera un segundo, Juan. Pois esperar que temos que votar a urxencia. Bueno, procedemos a votar a urxencia, que é importante. Votos a favor? Todos, non? 14 votos a favor, por lo tanto queda aprobada, disculparme, a urxencia. Como xa era un tema falado e estábamos de acordo, bueno, perdón, Juan, disculpa. Nada, boa tarde a todos, non teño máis que dicir o que explicou a alcaldesa. Procedo a lectura do escrito que ven dende UNICEF, entón vamos a poñer en dúbida o que está ben feito, non? A aprobación da Convención sobre os Dereitos do Neno por parte das Nacións Unidas o 20 de novembro de 1989 foi un fito que transformou a visión da infancia nas nosas sociedades. Os nenos, nenas e adolescentes deixaron de ser considerados meros receptores de cuidados para converterse en suxeitos de dereitos, con voz, asencia e capacidade de transformación. Cada ano, esta data lembranos o compromiso colectivo de garantir os dereitos fundamentais de todos os nenos e nenas, promovendo o seu benestar, protección e participación activa na sociedade. As entidades locais, como institucións máis próximas á cidadanía, teñen un papel esencial na creación de contornas seguras, inclusivas e protectoras para a infancia. Por iso compre conmemorar o Día Mundial da Infancia non só para recoñecer os avances logrados, senón para evidenciar os retos persistentes, emerxentes e, en algúns casos crecentes, que ameazan o benestar e o desenvolvemento da infancia en todo o mundo, especialmente en contextos de conflito e guerra. Garantir os dereitos da infancia non é só unha obriga legal, senón un imperativo ético. Non é unha cuestión de voluntariade, senón de compromiso, responsabilidade e prioridade no cumprimento dos seus dereitos. Cada neno e nena merece crecer nun ambiente seguro, saudable, garante dos seus dereitos, impulsor de oportunidades e participativo. Dado o noso rol preto da cidadanía, desde as institucións locais debemos redoblar esforzos para que ningún neno ou nena quede atrás, para ofrecer espazos de participación e para impulsar os dereitos da infancia. Neste Día Mundial da Infancia reafirmamos o noso compromiso coa infancia, na nosa localidade, Contorna, pero tamén coa infancia noutros lugares do mundo, porque protexer e escoitar a infancia, a todas as infancias, en calquera lugar do mundo, é crucial hoxe e mañá. Como responsables políticos, debemos preguntarnos se estamos facendo o suficiente para protexer, promover e realizar os dereitos da infancia. Se estamos destinando recursos abondo, se estamos tendo en conta as súas propostas cando tomamos decisións, se consideramos aos nenos, nenas e adolescentes de maneira prioritaria. Son moitos os dereitos aos que debemos enfrontarnos, retos trasladados por parte do UNICEF España ao Comité dos Dereitos do Neno e ante os cales todos os niveis da administración pública deben estar aliñados e coordinados, co fin de priorizar o interese superior do neno ou nena en calquera decisión. Para iso, nos comprometemos a traballar para dar prioridade aos nenos, nenas e adolescentes en risco de pobreza ou exclusión, implementar medidas aliñadas coa garantía infantil europea, co fin de abordar a elevada taxa de pobreza infantil, crecente como evidencia a taxa da pobreza de ingreso para a infancia, o cal pasou de 28,9% en 2024 ao 29,2% en 2025. Universalizar o primeiro ciclo de educación infantil de 0 a 3 anos, como unha medida eficaz para romper o ciclo de pobreza interxeracional. Facilitar o acceso efectivo de toda a infancia a instalacións e actividades culturais, de lecer e deportivas, mediante un sistema que permita superar ás familias barreiras de custos, por exemplo. Reducir as barreiras que atopa a infancia migrante e outros colectivos vulnerables para acceder aos seus dereitos sociais básicos, como a educación ou a atención en saúde, incluindo a mental, combatendo tamén a estigmatización. Reforzar o principio segundo o cal nenos e nenas non perden os seus dereitos ao cruzar unha fronteira. Promover iniciativas que aseguren o acceso a unha vivenda adecuada, así como unha planificación urbana onde se lle dé a prioridade ao benestar da infancia.
Escoitar a opinión dos nenos, nenas e adolescentes, considerar as súas propostas e a súa visión a nivel local. Como cidadáns e cidadás, ter en conta as súas ideas é fundamental para mellorar a contorna e a planificación local. Reforzar o compromiso para render contas, abrindo espazos para que nenas, nenos e adolescentes reciban seguimentos, ideas e propostas que realizan. Terás especialmente en conta nenos, nenas e adolescentes con maior vulnerabilidade. Protexer a infancia. Potenciar programas e mecanismos de protección fronte aos riscos da contorna digital. Mellorar a coordinación entre todas as institucións e actores a nivel local, poñendo a protección da infancia no centro, desplegando efectivamente a Lei Orgánica de Protección Integral á Infancia e á Adolescencia fronte á violencia, LOPIVI. Previr, promover e atender as necesidades da infancia co fin que desfruten dunha adecuada saúde mental. Promover contornos seguros, limpas e saudables. Incorporar programas para o fomento dunha mobilidade segura e independente para a infancia, mediante infraestructuras e sistemas que a fomenten. Dar prioridade ao coidado e ao benestar dos nenos, nenas e adolescentes, velando pola súa adecuada saúde mental e asegurar o seu adecuado desenvolvemento na nosa localidade. Implementar medidas para que nenos e as nenas vivan, crezan e se desenvolvan en ambientes sans e seguros. As súas vidas, saúde e posibilidades de desenvolvemento serán protegidos fronte a calquera perigo por mor de danos ambientais como a contaminación ou a temperaturas extremas. Comprometidos coa infancia en calqueira lugar, especialmente cos dereitos dos nenos, nenas e adolescentes que viven en lugares en conflito ou están a superar situacións de emerxencia. No caso de Gaza, é imprescindible que as partes adiran os termos de acordo e garantan que o alto fogo se respete, se manteña e conduza a unha paz duradeira, poñendo fin ao grave sufrimento dos nenos e nenas. Por iso, e remato xa, neste Día Mundial da Infancia reafirmamos o noso compromiso coa contribución dunha sociedade máis xusta, con dereitos, equitativa e protectora para todos os nenos, nenas e adolescentes. PSCT. Sí, bueno, totalmente de acordo con o texto que vamos a aprobar, espero. Nos imos votar a favor, por suposto que estamos moi de acordo. Eu creo que, como pasa coa declaración do 25N, tampouco pode quedar nun texto que aprobemos aquí simbólicamente, non? En este sentido, Teo, además, ten mecanismos para dar voz á infancia e á mocidade, bueno, máis á mocidade que á infancia, que é a través do CLIA, e é verdade que eu creo que hai, bueno, algunhas propostas do CLIA que xa deberían estar saindo adiante e que permanentemente se lle dá para atrás, ¿no? Entre outras, pues todo o tema de sendas que les propoñen conectar con centros de ensino e tamén ese lugar o de encontro que non damos atopado o formato. Durante a nosa legislatura hubo un que non foi exitoso, pero bueno, hubo un, pero tampouco agora mismo se está falando de ninguna casa da xuventude, o lugar de encontro, etc. E non é menor, porque as cifras que se nos presentaron as docentes a principio de curso é que o tema, por exemplo, de adiccións está aumentando entre a mocidade. Obviamente non era o caso exclusivo de Teo, sino que era a nivel galego, pero penso que Teo non se escapa a eso. Entón, bueno, se vamos a aprobar isto, tamén é o momento de facer un pouco de reflexión e mirar que políticas estamos levando a cabo para que na realidade a vida da infancia e a adolescencia pois sexa mellor. E en este sentido, e xa para rematar, eu creo que moitos cidadáns de Teo votamos en falta unha declaración contundente tamén institucional con respecto ao xenocidio de Gaza, porque a ninguén se lle escapa que se estamos falando de infancia, houbo unhas grandes damnificadas, unhas persoas gran damnificadas que foi a infancia de Gaza, que o que dicen os estudosos é que van a tardar moitas xeracións mesmo en reparar. Bueno, sei que o goberno de Teo mantivo un perfil pois de lado, no, co tema do xenocidio, pero non foi así en outros concellos. Eu e a moitas persoas que represento votamos en falta, e alegrome que agora veña no texto e que se vai a aprobar, pero votamos en falta unha declaración máis contundente. Teríamos no sentido moito máis representados e arroupados en un tema tan sensible como ese. Portavoz do BNG, por favor. Nos estamos totalmente de acordo ca declaración do UNICEF e, bueno, o que sí, o único, facer como unha reflexión de que esperemos que entre todos e todas pois traballemos nos puntos que nos indican para mellorar cuestións básicas para a xuventude e a infancia. Portavoz do PSOE, por favor.
Vamos a ver, opinamos exactamente o mismo que na declaración que lemos anteriormente polo día do 25N. Pensamos que este tema debe ir máis aló das diferencias políticas, deberíamos consensuar todos os grupos, especialmente ahora mismo que fluctúan grupos que marxinan especialmente os emigrantes de color e pobres, entre os que están os nenos e adolescentes, e deberíamos loitar contra eso, porque é unha lacra que se está sentando demasiado na nosa sociedade e deberíamos ter en conta que hai puntos como a protección da infancia nos que non debería haber cores políticos. Nada máis. Cerqueiro, por favor. Contestando ya a María do PSCT, non teño datos aquí, pero lle aseguro que o CLIA non son máis do 90% de temas que nos expoñen os concelleiros de distintas áreas, a todas se lle di que sí, a todas están traballando. Caxe un par delas que teñen máis complicación, como deberías de saber, pois, bueno, pois sí, aí están, é verdade, o 100% non somos capaces de darlle unha cobertura, mas, oye, tampouco é chegar aquí todo o que pidan se lle pode dar, non porque non este ben as ideas, senón porque son dun complexo bastante forte. Maite PSOE, a ver, eu non sei, pero as palabras que eu lín non as fixo o Partido Popular de ningún lado, as fixo Unicef, entón que digas que haya que ter unha unificación deste que acabo de ler, pois, oye, que é Unicef, nos respetamos ao máximo a Unicef, é dicir, non tocamos ningún punto, ninguna coma. Xa, pero, bueno, usted decía que quería facer como unha declaración en conxunto, non, o que nos chegou do Unicef, temos totalmente claro que... No, pero esa era María de PSCT, No, ela tamén dixo. que comentaba que votaba de menos, se non me corrixes, María, unha declaración máis contundente. Nos, en cambio, pensamos que Unicef debe de ter o protagonismo. Ela quería facer tamén unha declaración en conxunto de todas as forzas, bueno, non dixo forzas políticas, pero sí que dixo... Sí, facer unha declaración... Non, perdón, bro. Non hai ningún problema, pero digo que este escrito vende do Unicef, e nós non temos ningún problema en todo o que di Unicef, e damoslle para diante sin máis nin menos, é dicir, non... Vale, pues nada, pues simplemente aclarar eso, que tal como o do Unicef, aquí o presentamos. Gracias. Queredes abrir un segundo turno ou procedemos a votación? Procedemos a votación. Votos a favor? 14 votos a favor, aprobada por unanimidade. Hai alguna moción máis de urxencia?
Están todos os grupos, PSOE, PSCT. Vale, bueno, temos que xustificar e votar a urxencia, por favor. Por voceiro do BNG. Perdón. Bueno, traemos unha moción relativa á reivindicación do 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. A urxencia da moción ven basicamente porque o seguinte pleno sería despois do 25 de novembro. Entón, visto que non conseguimos chegar a un consenso, non nos satisfixo a declaración institucional, pois presentamos a nosa moción. De acordo, procedemos a votación. Votos a favor? Da urxencia, perdón. 6 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? Pois temos, perdón, que non o dixe Virxinia, 6 votos a favor, 8 no a abstención, sí. Por lo tanto, non pode, bueno, non pasa o filtro da urxencia. Pasamos ao seguinte punto. Hai alguna moción máis? Non, vale. Pasamos ao seguinte punto, rogos e preguntas. PSCT, por favor. Sí. Ben, teño aquí un par de cuestións. A primeira, que estou buscando o texto aquí que teño no WhatsApp, disculpádeme, porque, ben, a primeira é referente ao bus en varias rutas, non? Por unha parte, este bus que ven de Vedra, que ven despois pola provincial, que en realidad non é un bus, que é esta furgoneta que ten 6 plazas, parece ser que polas mañás está deixando a xente nas paradas. Sí? Bueno, no, como ten 6 plazas, non cabe máis, entón que a deixas en recoller. Entendemos que igual aí hai que facer unha valoración e entón xa non ten que ir a unha furgoneta, mellor ten que ir un bus, porque se está quedando xente nas paradas, pero nós o que queremos é que se use o bus, pois hai que redimensionar eso. Pois, gracias por la... Non tiñes coñecemento. Bueno, ninguén nos avisou, pero igualmente tomamos nota. De Sarandón. Pois tomamos... Ese non é esa demanda? Estou confundida eu. Bueno, gracias igualmente e o vamos a mirar para subsanarlo, evidentemente. Vale, está vendo tamén en algunhas rutas chegan tarde, o sea, moi tarde, xa todo o mundo sabe que o bus chega un pouco antes, un pouco máis tarde, pero bastante máis tarde, porque teñen que facer outros traxectos, pois que se avería non sei que bus do cole, non? Porque isto despois comunica ao condutor, non, é que non pasei porque tiven que ir a darlle soporte a un bus do cole que se estragou. Entón, bueno, isto que non é unha cuestión puntual, que está pasando bastante. Ti tes coñecemento, Teresa, disto? Ninguén chamou? Bueno, cando sexa así, mellor, e tendo en conta que son buses, como tú moi ben dís, importantes, facéndolo chegar, por se acaso, para intentar subsanarlo antes do pleno. Porque isto é unha demanda veciña, o sea, é unha cuestión que hai que subsanar, claramente. Sí, o bus da noite que ven sobre as 9:15, 9:30, que vai á estrada, tamén leva xente de pé, bastante xente de pé, entón igual aí hai que redimensionar tamén ese servizo. Logo hai outro posterior que tamén vai bastante xente, bueno, especifican aquí cuestións do condutor, no que é normal, pois o condutor preguntaralles, queredes ir de pé ou quedades en terra? Pois estas cuestións, quero dicir, si o problema é que hai xente que queda sin montar, o sea, por fin estamos conseguindo que a xente se anime a usar o servizo público, entón, por favor, redimensionemos o bus para que ninguén se quede, porque isto é o que queremos. Sí, eso non lo dará nas estadísticas, a ver se es que un día puntual non poño en dúbida o que ti me dis, evidentemente. A ver, todos hemos ido de pé en algún momento, no metro, no tal. O que temos que saber é se é puntual ou é moi habitual. Vamos, lóxicamente, xa que gracias por avisarnos, que non tiñemos coñecemento, verdad, Teresa? Bueno,
pois nos poñemos con elo. Gracias. Claro, eu creo que aquí isto pasa porque pasa igual a ruta circular de Luouto. Hai un momento, no, poñamos desde a saída e horas, no, puntuais. Pois, por exemplo, desde o Hotel Peregrino hasta Milladoiro, claro que vai moita xente de pé. Despois, o grosso de xente vai xa en Milladoiro e os que seguimos hacia o Concello de Teo, pois xa podemos ir sentados. Eu creo que esta ruta lle pasa un pouco o mismo. Como vai a estrada, leva moita xente, pero claro, aí é un tramo bastante longo, se te decatas, porque non é o mesmo percorrido que o outro de Hotel Peregrino pois a Milladoiro, é relativamente breve e eu entendo que hai unhas prazas onde legalmente se pode ir de pé, o outro é distinto, ou polo que nos trasladan é distinto, está quedando xente na parada para o seguinte bus e tampouco o seguinte bus ten suficientes asentos. Entón, bueno, eu simplemente o comento porque é unha reclamación que a nós tamén nos trasladan. Ben, outra que teño por aquí é relativa ás obras que se fixeron no campo de fútbol do Praíña, que entendemos, porque además así o vimos na prensa, que está rematado, pero parece ser que hai unha certa problemática co feito de que esa obra concluíuse sin unha separación física do público ao campo, no? E entón que está habendo problemas a este respecto. Entón, a pregunta é se é que a obra está rematada, se vai a facer a porta pechada, o sea, cal é a casuística agora, porque hubo aí como, bueno, sí, mira, dúbidas. A directiva además nos deu as gracias porque é unha alternativa importante, lles quedaba moi pequeno o campo. En principio era para visionar dende fora, evidentemente. Eso non quere decir, mellor te vai a contestar o concelleiro de área, pero eso non quere decir que si en algún momento a directiva considera e se pode levar a cabo, porque unha cousa é coller todo o terreo, o que non podemos deixar é pasar a xente, porque sería unha imprudencia, a ver os partidos se non teñen separación. Porque se están vendo un entrenamento, eso non ten ningún problema, pero se hai un partido, pode haber unha tangana, desgraciadamente as hai, non hai que obviar as cousas que vemos a diario. Esperemos que non, aquí de momento todo o mundo se porta moi ben, pero calquera día non se porta tan ben. Entón, tiñamos que elexir entre aproveitar o espacio para campo, que era unha necesidade, o poñer público. Non sei se en algún momento, e nos lo traslada a directiva, podemos pensar en poñer alguna separación, alguna parte para público. Pero, bueno, vaiche contestar o concelleiro de área. Boas tardes. Bueno, esa é unha problemática que realmente non é problemática, pero quero dicir que depende da federación. O árbitro se estima que ten que estar a xente por fora da rede, pois ten que estar por aí. Entonces, é un pouco a federación que tamén nos vai a vir a visibilizar o campo, e se nos dá eles orden de que podamos hasta certo límite poder ter o público máis cerca dos campos, pois o teremos, se non, teremos que facer así, como fan en moitísimos casos. E non sei se conoces a Cidade Deportiva de Abegondo, pois a maioría do fútbol base tense que ver detrás da valla. Eso pasa en moitos sitios, non? E ao final o árbitro é o que elixe se se pode ou non se pode. Porque por eso dicía o do espazo. Claro, corres o risco de que pode haber un problema e haxa algo con un árbitro e nós temos que protexer eso. Por eso, disculpa, Gelucho, por eso dicía o do espazo, que tiñemos que o bien cumplese o campo, ou se non, agora esperar o que che acaba de explicar perfectamente o concelleiro de área. A federación será a que nos marque si podedes coller este, e sempre que solicite tamén a directiva, claro. Realmente depende da federación. A federación é o que vai ir ao campo, como logo as distancias, e a partir de aí nos dará unhas directrices. O único problema realmente é o árbitro. É dicir, non pasa nada, como dicía Ora Lucía, que normalmente, hoxe en día, por sorte, cada vez nos temas deportivos a xente está moito máis civilizada, non é este tipo, pero sí que pode haber unha persona que en un momento determinado recrimine o árbitro ou lle poida pegar. Entón, nós temos que protexer de que non poida pasar eso e que non traiga ningún problema, nin ao club, nin ao concello, nin a nadie, por esta elección. Bueno, claro. As persoas, quero dicir, sí. Agora sí,
Sí, ahora xa grava. Vale, entón, entendo que agora queda un pouco a discreción do árbitro, polo que che entendín, non? Porque da federación, pero digo, hasta que federación dea como un... Porque aí hubo público. A ver, estes partidos que houve ahora mismo, pues, miramos, puxemos uns carteles e desde detrás das redes se viron. Claro, non é a mellor visibilidade, pero é a seguridade que ten que estar por encima da visibilidade. É o que che dicía, que en outros campos onde se xoga, pois, o che digo, a Begondo e todo eso, pois a xente toda está por detrás das vallas. Entonces, nós agora, cando veña a federación, que xa falamos con eles para que nos veñan a ver o campo e nos den as directrices oportunas. Se eles nos permiten poñer unhas vallas e que a xente poida chegar hasta certo punto do campo, pois o faremos así. De todos modos, para o fútbol base, os partidos que estaba vendo, pois o máis importante é iso, a seguridade dos nenos e a seguridade do árbitro e que non haxa ningún problema. Perfecto, entendido, grazas. Vale, outra cuestión que teño é con respecto ás obras a cuestións da Diputación. Por unha parte, as obras na variante, esas obras vimos pequenos avances, pero están para esgotar o prazo. Como está? Vimos pequenos avances, me refiro, bueno, nas inmediacións, no que ven sendo a variante en sí, tampouco tanto, por iso vexo a cousa bastante parada e os prazos bastante avanzados. Sí, evidentemente está paralizada a obra, porque, bueno, teñen que volver a facer, non sei se de feito xa está o plazo rematado. Tuvimos unha xuntanza aquí con todos os vecinos, a diputada encargada das obras, que é a alcaldesa de Vimianzo. Bueno, aquí presentaron as súas problemáticas, eu lle agradecín, me pideu que xuntara aos vecinos, eu lle agradecín personalmente a diputada que viñera ela a explicar xa que é unha obra e non só unha obra, sino que é un proxecto e é titularidade da Diputación. Entonces decidiuse que non se podía continuar polo volumen de auga que iba hacia as fincas. Nos pusimos a disposición, lóxicamente, os técnicos, como non poderían ser de outro xeito, para calquera cuestión, dúbida ou que teñan, porque, claro, os técnicos dos concellos son os que coñecen realmente, ou, neste caso, eu falo de urbanismo, coñecen realmente o terreo. Entonces, bueno, está parada á espera de retomar, facer outro proxecto. Eso é o que che podo dicir. Non sei se vos tedes máis información ao respecto, pero eso é o que che podo dicir. Vale, entendo que o proxecto inicial non tiña en conta todo este tema da auga que iba a caer polo desnivel, gañou un desnivel e entón agora quedan empozadas. Exactamente, e antes de xenerar un problema, decidiron anular o proxecto actual, porque ademais incluso co diñeiro sobrante ni siquiera podían abordar todo o que despois veron ali. Viñeron a ver in situ con nós, incluso nos acompañaron as compañeiras do PSOE, e o que che podo dicir. Eu seguiremos, evidentemente, preguntando, pero, bueno, tamén hai que ter en conta que se van a parar para facerlo ben, eu, persoalmente, o prefiro, antes de causar un prexuicio ao resto da veciñanza. Sí, claro, a mágoa foi que o proxecto non contemplara eso en primeira instancia. Vale, outra cuestión que iba a preguntar a colación desta, porque pensaba que xa tiñamos como en mente a remodelación daquela zona toda, pero claro, obviamente se non hai variante, pois a estrada ten que seguir como está hasta agora, pero sí que vexo que viña tamén na dación de contas o tema da Escola de Cacheiras. Como está ese tema agora mesmo? Pero en que sentido? A Escola de Cacheiras está recepcionada, se está dando clase ali. É dicir, lémbrate que a última vez que nos faláramos tiñamos un problema de conexión de luz. Está todo xa en regla, o sea, estamos xa para justificar o último coletazo, que estamos en plazo, porque se pide unha ampliación como consecuencia dese retraso, que non obedecía ao Concello de Teo, sino máis bien as eléctricas e un paso por unha carretera que era de Diputación, no do Concello. Entón, unha vez que tuvemos os permisos, agora mesmo a obra están ali dando os nenos clase xa con normalidade. Sí, eso xo vin, de non estar recepcionado, non poderíamos deixar entrar aos nenos.
Vale, entón isto que ven na dación de contas é o último pago que se fixo de... Pois ahora mismo non sei no que va na dación de contas, Era de outubro. o mirarei, Vale, bueno, non se importas. contestarei sin ningún problema. No, que me En dá igual, se calquera ti me caso dis que tes está acceso. recepcionada e o problema da luz rematado, xa está, eu dou por rematada esa obra, realmente outra cuestión son os plazos administrativos. Ben, Cando dis plazos administrativos, eu me estou refirindo a xustificación da subvención. e os pagos correspondentes, etc. Ben, outra cuestión, nesta estrada da Diputación, fixéronse algunhas intervencións que entendo eu que para tamén un tema de augas, porque foi un entubado ali onde o cementerio e un chisco máis arriba onde a curva do Aido. Mira, ti me estás falando que movimos unha marquesina? No, eu estouche falando dunha intervención dun entubado con formigón en riba, que se fixo na estrada da Diputación, un chisco antes do cementerio, que entendo eu que atoraba ali con moita folla que lle Pero caía. es que eso é a marquesina. A ver, había un cruceiro, ti me estás falando das curvas do Aido, verdad? Mais ou menos un pouquiño máis adiante. Unha é desa, Donde sí. está unha parada, unha marquesiña, que hai unha finca que é a dos cabalos. Sí, pero a marquesina non se moveu. Home, que si se moveu. A marquesiña se moveu bastante porque estaba tapando un cruceiro. Sí. Patrimonio, do que temos que intentar presumir. Entón, desplazamos, eso sí, pedimos permiso á Diputación para obrar, porque es unha estrada, como tú moi ben has dito, titularidade de Diputación. Pero entón esas obras fixoas o Concello. Sí, claro. Pero Pero a obra foi desplazar para visionar correctamente o cruceiro, Sí, que ademais decátome é un onde cruceiro moi bonito que estaba oculto, e nos pidieron facer un pequeno paso para que os nenos, como son, collen aí o autobús, non mollaran os pés. Sí, vale. Como a Diputación nos había autorizado, consultamos isto outro e nos dixo que tamén, porque es un tramo moi pequeno. Es que claro, ti como estabas falando así, eu non me daba conta do que estabas dicindo, pero efectivamente, o cruceiro estaba totalmente opacado, de feito está publicado, Bueno, sabes que non visito as redes sociais desde hai tempo seguindo os teus consellos, Lucía. A páxina Pois web... me alegra que sigas os consellos, que son moi bons consellos. Ahora ben, no, es que saiu tamén na prensa. Claro, no, a páxina web sí que a consulto con frecuencia, pero ese pasóuseme. De todas formas, hai outra intervención que entendo que é análoga, que a fixestes vos tamén, un chisco antes do cementerio. Pero que esa estrada é municipal. No, é a mesma. É un chisco máis abaixo, 400 metros máis abaixo deso que ti me estás dicindo, ou outro entubado. Perdón, pensei que me falabas do cementerio de Cacheiras. No, Vale, digo vale. Ali tamén houbo outra. Es que aí non fixemos que eu teña coñecemento ninguna obra máis. A que te estou falando é continuación, un trociño, un chisquiño moi pequeno al lado da marquesiña. Non hai ninguna intervención máis pola nosa banda, Pola nosa banda, se o fixe a Diputación, a titularidade deles. Me está dicendo José Manuel Guerra que debeu de ser a Diputación fai un ano ou dous. Sí, no, tanto no. Vale, pensei que como me cuadra, porque parece o mesmo tipo de obra, digamos, o rematado final e todo, e eran entubados, pensaba que era todo a Diputación. O que acometimos, e además pedimos os permisos pertinentes, tanto a Patrimonio como, por supuesto, a titular, que é a Diputación da estrada. Non se nos ocurriría obrar ali, salvo que fose unha emerxencia. E agora digo, xa que lle pedimos permiso á Diputación, non lle podemos pedir permiso para un paso de peóns nesa mesma estrada, nese punto tan crítico que cruza tanta xente, que é en Luou? Bueno, ninguén nos lo solicitou, evidentemente. Me leva pedido moitísimo tempo. Eu entendo que nas vosas reclamacións se asumiron as do goberno anterior, donde aí... No, a mí ninguén me fixo un traspaso das reclamaciones que había anteriores. O documento de traspaso o truxo nun día aquí, se queres o volvo a traer. Veu moitas veces, sendo ti concelleira, ese tema do paso de peóns de Luou. Toda a reforma integral da estrada, pero... pedíamos encarecidamente... Igualmente o solicitaremos, encargaremos un informe á policía, que son os que saben de seguridade vial, e se resulta que sí, en que punto exactamente o solicitas? Bueno, eu diría que entre a Mamua e a entrada do parque infantil, onde además hai 2 paradas de bus, entendamos... Pero aí non hai un paso de peóns.
No. Sí, na iglesia, ti non estás falando do parque. No, estouche falando nesta estrada na que une Bertamiráns con Ramallosa. Vale. O paso de peóns témola na outra, na que vai de Lugo a Calo. Vale. E aí hai un parque municipal, hai 2 paradas de bus, 2 paradas me refiro, unha nun sentido e outra na outra, con 2 buses cada hora, con bastante afluencia de persoas. Entón, eu creo que, bueno, máis que razonable... Sí, non, sin problema o solicitamos, faltaría máis. Encargamos o estudo para que vaya fundamentado en algo, como todas as peticiones que facemos, e despois o que nos digan. Perfecto, pois nada máis, moitas grazas. Alberto, alguna cuestión? Vale, BNG, por favor. Óscar. Sí, agora sí. Boa tarde. Bueno, teño varias cousas a... Óscar, disculpa, se non te importa. Perdón, é que xusto non a tiña anotada porque xurdiu esta tarde que é o tema do San Martiño. Disculpade. Sabemos que hai un DOGA publicado onde se... Bueno, hai unas medidas cautelares tomadas e afectan al San Martiño. San Martiño se va a desenrolar. Bueno, é a pregunta, se vai a celebrarse ou non. Bueno, entendemos que o mercado tradicional se vai a seguir adiante, porque eso xa está a estas alturas pechado. É a nosa festa, é a festa do Concello. Sí que votamos en falta, porque xa hai este ruxe no parque, na taberna, entre os grupos de WhatsApp, xa hai este, que vai pasar? Bueno, como vos sodes tan de publicar todo, entendo que estaba desesperando o luns, que me parece razonable, que foi cando a Xunta sacou as medidas, pero agora xa eu sí que creo que... Pero mira, e a ti que che parece que salga en un diario oficial máis publicación que isa? Es que as medidas cautelares xa as din, salen todos os días nos telediarios. Pero entonces non vades facer ninguna aclaración con respecto ao San Martiño? Pero que aclaración? Nos vamos a presentar o programa e todo o mundo sabe o que está a acontecer. Evidentemente, todo o mundo lee a prensa, o que non lee a prensa lee as noticias, o que non lee as noticias. A ver, é unha cuestión que é vos populi. Non é algo que non... Tío, acabas de decir, o están falando en todas partes. En toda parte e lugar. E xa se sabe que non se permite ninguna concentración animal, a excepción de perros e gatos, porque son domésticos, quero entender, non sei, pero vamos, eso é de dominio público. O resto sigue con normalidade. O resto sigue exactamente igual. Evidentemente va a ser unha festa un pouco, bueno, particular, porque é unha festa cabalar en esencia, pero, a ver, a seguridade dos animais é o máis importante, evidentemente, e hai que aplicar o sentido común. Pero isto é algo que vos populi. A mí me sorprende de verdad a pregunta, porque todos os días no telexornal o estamos vindo. Todos os días. Non poñía en dúbida que non iba a haber cabalos, obviamente, non vamos a irnos en contra da lei. O que sí que nos tiña certa dúbida é se todo vai a seguir o resto do programa con normalidade. Pero vamos a ver, María, evidentemente, se cancelamos o San Martiño ou algún día o que sexa, evidentemente, eso sí que o vamos a publicar. Non se va a suspender absolutamente nada, a excepción do que marca las medidas cautelares, que é os cabalos. A feira cabalar. O resto continúa. Si non, eso sí que tiña sentido que nos comunicáramos. Non vai haber este ano San Martiño por este motivo, porque eso sí que non lle corresponde ni a Xunta, ni en ningún diario, ni en ningún outro sitio. Pero o resto xa se sabe que non pode haber cabalos, lo sabe calquera. Es que é o comentario generalizado. Vaya, San Martiño sin cabalos, que pena. Todo o mundo. Perfecto, grazas. Óscar, disculpa. Pola nosa parte, perdón, que estaba muteado, viñamos aquí, solicitábamos o arranxo da pista que vai de Fornelos ao cemiterio de Luou, que ten varias deficiencias. Sí. Esa xa está programada para o seu arranxo. Básicamente porque, ha sido unha coincidencia que atraias, pero bueno, está un pouco parado no sentido de que, bueno, con mal tempo han parado un poquinho as contratas, pero xa está a retención de crédito, xa está todo. Empezará, pois non sei, non che podo dicir se en 2 días. Xa limpiaron, fía. Sí, xa limpiaron os márxenes, a lo mellor, o biches, pasache por ali? Sí, últimamente. Cho pediron nada máis, vale, pois sí, xa limpiaron as márxenes. Non pasei por ali. Bueno, vale, perfecto, pois nada, descartado.
Outra petición que traíamos era na pista que vai ao Punto Limpo, a que comunica a Estrada da Deputación coa da Ramallosa Lugo con Recesende. A veces utilízase un pouco como zona de escape, e está, ainda que está rebacheada agora recentemente, sí que é certo que o tránsito por ali é bastante perigoso, sobre todo en algunhas zonas, e tamén hai veciños e veciñas que pasan por ali facendo footing ou incluso en bici, entón darlle unha volta á seguridade desa vía estaría ben. De acordo, sí. Alguna cuestión máis? Sí, a pista que vai de Raxó atrás do eixo, a que vai paralela ao Parella Autovía, a altura da Casa Común da Torre, Esa xa está tamén para reparar, vale. Tanto esa na torre como unha que discurre por la propia aldea. Vale, pues correcto, era nos, ainda que nos critique moitísimo, seguimos asfaltando porque os veciños, al que non lle tocou todavía o asfaltado, está negro, evidentemente, está todo bastante deslavazado, e iso que xa llevamos moitísimas actuacións, aínda que hai xente que se opón aos asfaltados e demais, claro, eso o di porque ten asfaltada a lo mellor a súa pista, digo o que o diga, pero non seguimos co plan de emerxencia de ademais actuar nas 13 parroquias. Esa estrada eu sí que a teño empregado algunha vez e sí que é certo que totalmente de acordo, esas e outras 40.000. Mais, en Campos de Mirabel, a ver se o dou explicado de maneira que o poidamos entender. En Campos de Mirabel, coméntanos que hai varios contedores que ocupan as prazas, ocupan como 6 ou 7 prazas de aparcadoiro, que están colocadas en batería. Entón, si a cuestión sería posible agrupalos un pouquiño máis para que non ocuparan tantas prazas, porque, bueno, quedan como moi expandidos e aínda que ao mellor en algún momento non hai problemas de espacio, sí que ao mellor no futuro hai problemas de espacio e sería interesante agrupalos un pouco máis, se é posible. Sí, pois o miramos, o falamos coa empresa, ás veces é cuestión tamén dos camións, sabes que teñen que levantar o contedor e demais, pero bueno, non hai ningún problema, o miramos a ver se é posible. Intuía que iba por aí, pero de todas maneiras, eso, se se poden agrupar un poquinho máis sería razonable. Sí, pero é o que che digo, eu o vou a trasladar, pola nosa banda que é mellor que haya máis espacio, evidentemente. De feito, nos comprometimos estuvimos dicendo que como vai aí a parcela, a construción de vivendas que vai facer a Xunta de Galicia, que lle cedimos esa parcela, facer nas parcelas municipais, en un trozo que temos ali, tamén incluso facer un pouco máis de aparcamento, porque vai haber máis xente vivindo aí, evidentemente. Entón, isto xa o temos falado coa presidenta da, non sei se é asociación ou comunidade, vale? Moi ben. Tamén, despois, o letreiro de acceso do camiño de Fixón, a altura aí máis ou menos do 17, que pon prioridade peonil, está en peatonal, en castelán, se pudera poñer peonil en galego, que é cambiar o sinal, o letreiro. O miramos para intentar cambiar, o poñer, se a sinalística non está moi mal, poñemos unha pegatina en riba, porque non vamos a tirar coa señal, non? Sobre todo porque, se entende máis ou menos o ideal, evidentemente, e non o vou a discutir, é que este en galego, pero, por el motivo que sexa. Alguna cuestión máis? E, por último, falando de francos, sabemos todos que a Carballeira ten problemas sanitarios, o que é o corpo vegetal, non? Os carballos, basicamente. Entón, era se puidéramos solicitar da Estación Fitopatolóxica do Areeiro que nos fixeran un estudo sobre a sanidade e o estado dos carballos e das árbores que están ali para comprobar a ver se é posible ter unha solución. Sei que non todos os carballos pertencen ao Concello, pero de todas formas, se fora posible, aínda que fose chegar a un acordo cos propietarios e as propietarias dos carballos e estudiar aquelo, porque a verdade é que, ademais, a min báteme de perto, pero é un problema tal e como están a nivel sanitario,
Pois mira, totalmente de acordo. Temos algunos informes extraoficiales de como están os carballos. Non poden ser oficiales, evidentemente, porque aí só tenemos unha parte moi pequeniña, o Concello de Teo. Tamén dicirche que os 2 anos e algo que levamos aquí, intentamos varias negociacións cos propietarios, xa era algo que quería incluso o anterior goberno, comprarla porque é o lóxico que sexa un ben público para disfrute de todos e, sobre todo, porque, como moi ben dís, estamos totalmente de acordo, esos carballos están enfermos e hai que intentar salvarlos, pero non hai maneira. Non hai maneira, e iso que lle fixen unha oferta a precio de urbano consolidado, que non o é, pero o metro cuadrado, quero dicir xa, para que non digan, pero non hai maneira, nos din, vola prestamos para o que queirades, pero non a soltan. Falei eu varias veces, falou Guerra, porque é amigo de algún propietario, conocido, o que sexa, e non hai maneira. De feito, tamén lo digo públicamente, porque ademais era coñecido que outro executivo tamén quería mercar, se non me corrixes, esa carballeira, e temos os mesmos atrancos, entendo, non o sei, descoñezo, que o que tiña o anterior executivo. Evidentemente, se me preguntas, coincido 100% contigo. Unha cuestión, porque vou falar de memoria porque non recordo, pero están catalogados? Como é que non recordo se estaban no catálogo. Pois ahora mesmo non o sei, pero o próximo pleno te contesto. Porque se están catalogados sí que se pode instar a Consellería para que fagan algún tipo de actuación sobre a sanidade destes, por ser precisamente un ben pero non o sei, vou non mirar. Eu estou falando de memoria, que tampouco non o lembro. Claro, e eu non che quero ni decir que sí ni que so, non, porque non teño certeza, entonces me gusta falar sobre seguro. Non hai ningún problema, o próximo pleno, se queres te chamo que sexa, ou contestoche, vale? Alguna cuestión máis? Vale, portavoz do PSOE. Bueno, es que eu entendí que... Portavoz do PSOE. Ben, vamos a ver, por un lado temos solicitado obras, información aos concelleiros das obras tanto nas escolas infantís municipais como nos centros de ensino, non sei se que non se fixeron, pero non nos chegou. No, mira, sabes que pasa? Que estamos a 50.000 no a lo siguiente. Entonces, non só que temos tempo para contestar, porque non sempre contestamos, aínda que nos cando éramos oposición preguntábamos e non se nos contestaba, pero nós sempre intentamos contestar. O presentaches creo que a semana pasada, danos un marxen de contestación, porque además hai que cuantificar. Bueno, creo que Juan lo tiene, pero María está en unha cuestión personal e todavía non ha visto o teu escrito. A interventora ten a parte que lle corresponde, que pedías, bueno, o que pedías, e a secretaria tamén. En canto podamos, contestamos, aínda que estamos, xa che digo, en plazo, e vamos a contestar. De todas formas, creo que quere falar Cerqueiro, ou non? Sí. Sí que xa tes no teu correo, salvo que me equivocara na dirección de correo como che pasaron a vez, tes a miña contestación. Pero bueno, si non, avísame mañán e che volvo a enviar. Pero eu enviei. Pero comproba, se podes agora. Claro. Ás 8 da tarde non as tiña, o sea, antes de entrar aquí. Pero bueno, me sirve... Eu as pido con premura porque, bueno, normalmente facía unha relación, cada un traballamos como sabemos ou queremos. E iba facendo unha relación, entonces o tiña todo por orden, era coger e enviar. Bueno, vale. Pero podes comprobar agora se queres. Sí, pero prefiro seguir con outros temas de obras tamén. Me din que está sin finalizar a coberta do CEIP Hostilos, non sei se sabemos cando se vai a finalizar, o plazo que ten. Estuvo o conselleiro de Educación precisamente visitando a obra, porque ademais date de conta que é importante que se rematen as obras, teñen máis prisa eles casi que eu, como alcaldesa, porque senón perderíase o diñeiro do orzamento, si sabes como funciona. Entón, levan o 70%, o 75%, perdón, o venres era no colexio da Igrexa Calo. O que pasa é que a parte que máis se ve precisamente é esa última que van a abordar. Eso xa é cuestión da empresa, nos aí non nos vamos a meter. E o dos Tilos tamén está a piques de rematar,
Pero, bueno, o que se trata é que remate con garantías, xa que costou moito esforzo conseguir eso, e, sobre todo, é un ben importante para todos os nenos e, como consecuencia, para todas as familias. Seguimos con obras nos centros, onde tivemos Consello Escolar no CEIP de Calo e estivemos vendo as obras. Bueno, por un lado, nos pareceu e nos comentaron que en canto as ventanas e as portas que puxeron e demais están funcionando moi ben. En canto a forro de enerxía, de feito se nota no centro unha certa temperatura agradable que non había anteriormente. Sin embargo, esta reforma integral non cubre nin os radiadores, non cubre a luz, nin o pintado de portas. A luz sí que a cubre, de feito están cambiadas todas as luminarias. Eu che digo porque estuve ali, o pude comprobar, de feito hai varias fotos que se ven as luces, os cuadrados, e están cambiadas. Refírome aos que o problema que tiveron tamén na Ramallosa, claro, cada vez temos máis pantallas digitais, temos máis ordenadores e temos un enchufe na aula. Entonces se fai necesario que se amplíe esa rede porque saltan os plomos, é dicir, están constantemente, de feito eles xa fixeron algún arranxo porque hai veces que se desconecta. Sí, de feito os centros teñen un diñeiro que lles dá a Consellería para invertir no propio centro. Igualmente, trasladarei isto á Consellería para que o miren, xa que estamos na obra. Tamén lle trasladei o patio cubierto que tiña deficiencias, vai quedar arranxado, non vai chover como sucedía hasta o de agora. No patio cubierto hai unha bolsa inmensa, casi tan grande como daqui a lá, con unha cantidad de agua impresionante que recolleu agua estes días e de feito non está rematada, Non, se iba a comentar, alégrome que digas eso porque onte no Consello Escolar se dixo que eso non iba incluído na reforma. Por iso iba a preguntar se o iba a asumir o Concello ou se iba pero sabes que pasa? Que eso é sempre moi peligroso porque hai modificados, como vai a ir o ascensor, que xa están traballando nelo e que se comprometeron, fomos quen de arrancarlle ese compromiso ao Conselleiro de Educación, que moi amablemente nos atendeu, e evidentemente se va a poñer o ascensor, aínda que non hai ningún neno agora mesmo con esas necesidades, pero hai que pensar no futuro. Eso por un lado, e despois, por outro lado, tamén conseguimos que se metera o arranxo do patio cuberto. O que nos dixeron é que non estaba rematado o patio cubierto, o arranxo, e que o ascensor estaban traballando no proxecto. Pero é un compromiso do propio conselleiro, perdón. Vale, e de feito a maiores desta reforma grande, que obviamente non se pode obviar que é unha reforma importantísima, que leva moitos anos solicitada e que todos aplaudimos que se faga, por suposto. Me pedían as profesoras de infantil que hai un parque pequeniño que acceden os rapaces pequenos e, pois, cando arranxedes ou teñades presuposto para facer un parque infantil, hai máis afluencia de nenos nos coles que incluso nos parques de fora, e agradecerían porque é que está totalmente xa estropeado, deteriorado polo tempo e demais. Entonces, cando poida a concelleira ou demais... Sí, pero eu agradecería igualmente que tamén recollo o guante, pero que nos lo traslade a dirección. Vale, pois o que che vou a pedir, se non che importa, eu lle vou a transmitir a concelleira como non está, se lle podes enviar un correo con todas as conclusións e peticións do Consello, tenendo xa en conta o que che acabo de decir, que o patio queda arranxado e que o ascensor, que supoño que non falarías del, pero xa que non se falaría del, pero xa adianto eu que vai a ser unha realidade tamén. Alguén máis o sabía. Outra queixa... Xa sabía máis que a mí. Pois se falaba do ascensor, incluso estaban falando de onde se ubicaría, eu aí non sei. Centro de saúde, me están chegando queixas de todos os centros de saúde, é dicir, hoxe mismo me chegaba unha que en Cacheiras o médico sustituto chegou ás 12 da mañán, que non tiña cupo suficiente e non atendeu a toda a xente que estaba ali, que lle dixeron que foran a urxencias, e que a lista da garda está cerrada ata o 19 de novembro.
Pois mira, descoñezo porque chegou ás 12 da mañá, eu xa teño bastante co personal que teño aquí como para controlar os do centro de saúde. Vamos a trasladar isto, lóxicamente, á Consellería e que nos digan, a lista da Garda está cerrada hasta... Perdón. No, mujer, vas al PAC. Igual que vas hasta ali, vas ao PAC, eso vaise solucionar, evidentemente, eso da igual que en goberne, evidentemente, vaise solucionar cando teñamos o ambulatorio que lograremos aglutinar a máis xente. É a razón, precisamente, de aglutinar en un centro e os especialistas, como sabemos, temos un número limitado que marca o Goberno Central e que a todas as autonomías, non só a Galicia, non somos especiais, e non chegan, evidentemente, porque esa xente enferma, bueno, ten outras cousas que ten calquer ser humano. Alguna cuestión máis? E agora estaba esperando ao final porque é un tema que personalmente quero tocar con profundidade. E o tema do refuxio de Bando. A semana pasada, ou hai como 10 días, entendo que fomos, non só eu, todos os concellos que forman parte do patronato fomos cooperadores necesarios do asesinato de un can que nadie defendeu, e me gustaría que o concelleiro que estaba presente en aquela reunión nos explicara por que na primeira votación se votou a favor, cales foron os informes, que se votara a favor de que se eutanasiase, que non se eutanasiou, sino que se asesinou un can. Vaiche contestar agora. Perdona, Rogelio, pero tamén fai pouco falábamos ti máis eu, se dixen claramente a postura de Teo, que era a cesión, unha vez que o vai definir mellor o concelleiro que asiste ás reunións de Bando, pero a cesión, o digo porque afirmei eu e a remitín a Aveiro, a postura de Teo era unha asociación como Aveiro, explico un pouco para os que non estén ao tanto, se comprometía a reeducar, intentar reeducar, cuidado, que logo isto tampouco sabemos se tiene éxito ou non, eu sou unha persoa, xa sabes, de oportunidades. Evidentemente, nos non lo pensamos ni un minuto. O desenlace ninguén o esperaba, tanto é así que che podo dicir que o luns eu mesma, persoalmente, solicité unha xuntanza urxente e extraordinaria do patronato para pedir explicacións sobre como unha cesión que se estaba levando a cabo, de feito Teo xa había enviado o documento que así o dicía, e me consta que Vedra e Boqueixón tamén, acabou, pois bueno, como tú moi ben dis, coa vida do pobre animal. Evidentemente, vamos a pedir explicaciones, van a ter que ser boas, evidentemente. Está solicitada esa xuntanza, está solicitada tamén por parte de Vedra e de Boqueixón, porque así mo trasladan os propios alcaldes. Co resto, bueno, non coincido, porque, bueno, es que a todo tampouco se pode estar. Pero, bueno, agora vai falar o concelleiro Rogelio. Rogelio, por favor. Bueno, pois, efectivamente, vamos a ver, esta situación comenzou co ataque dun can potencialmente perigoso que había no refuxio a un traballador. Unha agresión realmente moi grave que pudo haber tido un desencadenante pois fatal realmente, é dicir, ese traballador pudo haber falecido a raíz dese ataque porque tuvo unhas lesións de moitísima importancia e afortunadamente non lle afectou, por exemplo, unha arteria principal que somera morto no momento. Entonces, con ese tema encima da mesa, pois, bueno, decir tamén que a presidencia do refuxio ostenta a alcaldesa de Santiago, vale? Convocaron unha reunión do patronato. Teo é un dos concellos que está adherido ao refuxio do patronato de Bando. Nesa reunión douse conta das lesións que había sufrido, da agresión que había sufrido o traballador, tamén de que outra traballadora había pedido a baixa por temor a... se había collido unha angustia tremenda e tal. E
traían, o sea, viña un informe do equipo técnico, que está conformado pola directora do refuxio máis a veterinaria. Hai que decir, ante todo, que o patronato do refuxio de Bando non é ningún tribunal que condene ou absolva aos animales do refuxio, vale? O sea, o patronato ten outras funcións, que é proveer ao refuxio de recursos, etcétera, etcétera, e en todo caso, bueno, pois houbera, por exemplo, un problema co equipo técnico, pois habría que, se houbera que cuestionalo, pois se cuestionará no seu momento se as circunstancias o aconsellan. Pero, en principio, todos os concellos que estamos adheridos ao patronato, pois o equipo técnico trouxe unha proposta con respecto a esos animales, que era concretamente practicar a eutanasia a 3 deles, entre eles o atacante. Os outros tamén, bueno, habían tido problemas de agresións e ataques a outros animales do refuxio. Lóxicamente, os concellos que estamos ali, primeiro, bueno, os concellos e todos os que somos membros do patronato, lóxicamente estamos ali pola defensa do benestar animal. Eso xa que xa vamos a salir de plano con eso, non? Lóxicamente, preocúpanos a seguridade dos traballadores, preocúpanos a seguridade dos outros animales e, lóxicamente, preocúpanos que esos animales se lle dé o tratamento máis axeitado e éticamente máis correcto, non? E legalmente máis correcto. Quen ten que determinar eso, que non determina a lei de benestar, é o equipo técnico, é dicir, é a directoria e a veterinaria, non? Bueno, nos pareceu-nos correcto que houberan traído o tema ali e se fixo, bueno, pois se lle dou apoio, simplemente, apoio ás decisións que tomase o equipo técnico. Nos, en principio, non tiñemos motivo para censurar ou desconfiar do equipo técnico, vale? Bien, hai unhas asociacións animalistas pediron que se fixera unha revelación e se vira a posibilidade de facer un procedimento de reeducación, se trouxe ao seguinte reunión do patronato, se aprobou, por suposto que todos os concellos o aprobamos, pero nesa segunda reunión do patronato a presidencia preferiu restringir os apoios ao caso dos dous cans que co informe técnico aconsellaba que se poderían intentar reeducar e separar o caso do can agresor ao traballador, porque decían que non era reeducable, que non tiña posibilidades, que as súas posibilidades eran vivir encerrado nunha gaiola no refuxio, porque non podía ser dado en adopción, nin podía ser dado para pasear os voluntarios, etcétera, etcétera. Bien, e a cousa quedou así, vale? Entón, cando rematou eso, a Asociación Aveiro fixo xa unha solicitude e nos transmiteu a todos os concellos que estamos adheridos ao refuxio que eles se farían cargo do animal e que entonces que iban a solicitar a cesión ao refuxio. E a seguinte noticia que tivemos foi que o habían eutanasiado, que o habían sacrificado. Bien, asesinado, como queiras chamarlle, bien. Por eso está solicitada a reunión. Agora mesmo, claro, temos solicitado unha reunión extraordinaria do patronato para que o equipo técnico, tanto o presidente do patronato como, o seu delegado, como a directora do centro e a veterinaria, den as correspondentes explicacións de que por que si antes trouxeron as decisións a refrendarse e que se apoyase a Asamblea do Patronato e porque nese caso, pois, habendo un cambio como houbo, porque había cambiado a situación radicalmente, porque o animal xa tiña a posibilidade de sair do refuxio e a Asociación Aveiro comprometíase a intentar a súa reeducación, tamén a intentalo, eles mesmos o decían, queremos intentalo porque, pois, o mellor é posible, se non é posible, pois mira,
lóxicamente ese animal non vai a vivir nunha gallola encerrado toda a súa vida, non? Non o vamos a condear a cadena perpetua, non? Entonces, non é así, de claro, o sea, a eutanasia tamén ten as súas cuestións sobre o benestar animal, quero dicir que cando se lle forran sufrimentos, etcétera, o animal, pois, lóxicamente, é difícil, pero hai que tomar esa decisión. Non trato de convencer a nadie, o sea, a realidade é así, a lei de benestar animal o explica así claramente, podela ler, porque eu, bueno, preocupeime despois desto de leela, e simplemente eso, o sea, o que non entendemos é a decisión que toma o equipo técnico do refuxio de sacrificar ese animal cando había un cambio na súa situación, un cambio fundamental, que había unha entidade que estaba disposta a collelo en cesión e a encargarse da súa reeducación. Entonces, vamos a pedir esa explicación, está solicitada por parte da nosa alcaldesa e polo que comenta tamén por outros alcaldes que están adheridos ao refuxio de Bando, unha reunión extraordinaria para que dé unha explicación desa decisión. Esa decisión foi unilateral. Claro. E o que non alcanzo a comprender é que si teñen unha proposta sobre a mesa, si teñen unha proposta sobre a mesa de unha posible reeducación, que eles mismos tiñan que apostar por ela. Pero, a ver, aquí la secuencia é como acaba de contar Rogelio. Eles non son expertos ninguno do patronato, ni a alcaldesa de Santiago, ni donde ten delegado, ni nadie, ni nós. Non somos expertos. Si te din, evidentemente, todo é como te planteixen as cousas. Te planteixan informes, te dines que isto é insalvable, tal. Bueno, pois claro, eles que van a facer? Emiten a súa valoración conforme aos datos e aos elementos valorativos que lle ponen sobre a mesa. Evidentemente, no momento que hai esa oferta, vamos a decirlo así, ou esa piedad por parte de Aveiro, nos inmediatamente, o papel está aí no meu correo, foi enviado, porque nos apostábamos por elo. O que di Rogelio, mira, ás veces igual, pois oye, pero por lo menos xa tiñamos, lle hemos dado outra oportunidade ao can. É verdade o que di, que atacou gravemente a un traballador. Bueno, son accidentes que pasan e demais. Había atacado aos donos, porque eu me pregunté, a ver, a historia dese can, despois de tal, atacou 2 veces aos donos, eran 3 ataques, bueno, todo parecía tal. Evidentemente, nos fan unha proposta deste tipo e Teo non tardou ni medio segundo, o que me levou a redactar o papel e asinalo digitalmente. E ali o teñen. Evidentemente vamos a pedir explicaciones e cos outros 2 cans 3/4 do mesmo. Vamos a intentar pedir tamén forzar para que traigan informes exteriores, que non sexan só do refuxio, evidentemente. Pero, bueno, non é o primeiro sacrificio que se fai en Bando. Eu non me vou a posicionar, evidentemente, eu teño a miña propia non só sensibilidade, sino idea do que pudo pasar, pero, bueno, ahora teñen que explicar e o teñen que explicar moi ben, asegúrocho. Teño claro. Mira, perdona, un minuto que quería... bueno, hai que, para circunscribir ben a cuestión, esta decisión a lei non lle otorga ao patronato. O patronato non decide, o patronato simplemente dá apoio a decisión técnica, pero a lei a quen lle dá esa, ou sea, competencia, os competentes para poder determinar que se vai a facer con un animal que está no refuxo é do equipo técnico, directora e veterinaria, vale? Eso que quede moi claro. É dicir, os membros do patronato non hai ningún tribunal que decide o que se fai cos animales, non, quen ten que decidir é a competencia ten o equipo técnico. Sí, eso non o dudo, Rogelio, nin dudo tampouco, pero, bueno, a mellor a lei de bienestar animal a teríades que ter leído antes, a que formades parte do patronato. E, bueno, eu e as asociacións temos outras versións. O animal foi un animal maltratado, por eso se retirou os seus donos, de aí o seu carácter. Despois foi encerrado no refuxio
e o seu carácter non se arreglou precisamente por estar encerrado nun cubículo onde a veces incluso lle mangueraban con agua para limpar a él e ao cubículo. Esa é a situación actual dos animais de bando. Entonces, o que eu me pregunto é se Teo vai a seguir sustentando a ese refuxio, porque somos cooperadores necesarios totalmente. Matouse un animal, pero as situacións nas que están o resto dos animais, Lucía estuvo no refuxio, moita xente que sube, aos que deixan entrar, porque ahora creo que esa non deixan entrar a nadie. Non entendo por que estamos sufragando con 60.000 euros do noso Concello esta situación para os animais, é dicir, un refuxio non é eso. De todas formas, Maite, dicirche que hemos buscado varias alternativas que xeográficamente non son viables. Non che penses que nos estamos encantados co tema, creo que me coñeces bastante ben. Non estamos nada contentos con eso, pero o que é unha realidade é que cos cans algo temos que hacer hasta que encontremos unha solución viable. Ahora, xo podo dicir o concelleiro de área, lle hemos dado voltas e voltas e máis voltas. Eso aseguro, e hemos pasado unas propostas a outras e demais. Non somos indolentes ante o sufrimento animal, para nada. De feito, cando se nos dixo que había que aumentar, nos dixemos, Teo fai o esforzo e aumenta. Pero evidentemente isto queremos un informe cuantificado de coste deste incremento que facemos que vai aos animais. Eso é o que Teo está pedindo en todas as xuntanzas. Datos, certezas. Para rematar, simplemente, que saibades que o 75% do que todos aportamos vai a parar a salarios dos empleados do refuxio. É dicir, outro 25%, si cadra lle tocará algo aos animais. A ver, vouche dicir unha cousa, porque, disculpa que te interrumpa, pero a veces simplificar as cousas non é o mellor. Evidentemente, o que non podemos promovernos é precarizar o traballador. Eso os digo mismo que no contrato de lixo. Non se pode, non podemos fomentar iso. Por lo menos pola nosa parte. Eso por un lado. E despois, evidentemente, o que ten que ter o refuxio é esa atención de persoal. Imagínate que houbera menos personal aínda, todavía peor. Dios mío. Que hai, bueno, esa xente, esos traballadores teñen que pagarles, evidentemente. Creo que aí estamos todos de acordo. Bueno, para rematar, que me gustaría que ese escrito, que estou segura que fixeches, porque sei que compartes o amor polos animais e que o refuxio de bando non funciona hai moitos anos, espero que non se quede un escrito que se mandou e que se tirara días e semanas e meses esperando unha resposta. Pero che refires ao que a solicitude de convocatoria extraordinaria urxente? Hombre, tanto é así, problema mandado, eu a mandei o luns. Os compañeiros a mandaron tamén o luns. Haberá que dar un marxen razonable. É dicir, a convocatoria desa non pode pasar desta semana, evidentemente. Por lo menos de marcar a data como mínimo. En eso xa estamos nós, non te preocupes, que non vamos a deixar pasar o asunto, porque, bueno, basicamente nos parece unha cuestión, non sei, que menos, xa que aínda que non nos correspondía e querías meternos no tema, por lo menos, non digo a ti, me refiro polo patronato, por lo menos, cando vas a tomar unha decisión que non sexa arbitraria. E se non haberlo levado ao patronato porque non tiñas necesidade. Que nos agradecimos, evidentemente nos gusta estar informados e sabemos pedir información e seguimento. Isto a mí tamén me produce bastante tristeza. Me parece, ademais, lamentable, sobre todo, habendo unha alternativa. Sí, bueno, mira, para rematar, eu mesmo nesa segunda reunión do patronato dixen que, bueno, se a cuestión estaba en que, lóxicamente, nós, en principio, dos traballadores públicos, en principio, non vamos a apoiar. Quero dicir, se non temos unha razón obxectiva de que non están cumplindo coa súa función correctamente, pois tal, pero tamén non advertimos. Dixemos, se os membros do patronato non están, ou se cuestionan
a forma de proceder e de traballar do equipo técnico, isto podémoslo discutir aquí e podemos ver as posibilidades que hai, o mellor, pois, que hai que facer un cambio no equipo técnico. Pero, claro, efectivamente, e entonces eso, pois agora, desgraciadamente, pois esos, saltáronse, non entendemos porque... Bueno, eu non sería tan atrevido a decir que se saltaron a lei, pero o que sí é certo é que se saltaron o proceder que se viña desenrolando de pedir apoio á súa decisión técnica a Asamblea do Patronato. Eso sí que se o saltaron. E tomaron unha decisión unilateral cando a situación con respecto ao tratamento dese animal había cambiado radicalmente desde o momento en que en Cabeiro se ofrecía a facerse cargo dil e de a súa intento de reeducación. Vale? E iso é o que hai. Alguna cuestión máis, Monse? Bueno, pois damos moitas gracias a todos, boas noites, damos por finalizada a sesión